Ben, pois, boa tarde, desculpade o retraso que xa vimos acumulando dende a mañá. Esta mesa chamase Dereito á Esperanza. Dereito á Esperanza é o que nos van desgranar estas tres mulleres que temos aquí. Cando falamos de esperanza, a min inevitablemente venme á mente o mito de Pandora, que hai dúas versións, as dúas bastante machistas e patriarcais, non? O mito grego no cal, pois, esa muller nunha das versións, pois a primeira muller da terra, pois ten entreganlle os deuses unha vasixa con todos os males, entón deixos escapar pola terra e só queda esperanza, e por riba pois a xente queda sen esperanza. O outro é pois que o que lle dá que un cofre con todos os bens deixas escapar todos menos a esperanza. En todo caso, pois, forma parte deses mitos fundacionais nos que as mulleres se nos atribúe ese mal de desfacer supostamente pois unha orde primixenia máis xusta, pero realmente outra visión pode facernos presentar as mulleres como as que fan que o ser humano pois acade o coñecemento. O coñecemento evidentemente é doloroso como no mito bíblico, saber que se está espido ante o mundo, sós e soas ante o mundo, pero é liberador. En ese sentido, penso que ese mito da esperanza e ese mito do abismo ante o mundo pois nos ven moi acaídos en marea, porque estamos aí, estamos entre a esperanza e o abismo de ter diante unha serie de forzas desatadas que non somos quen de apreixar a nivel individual. Imaginade pois a crise ecolóxica, por exemplo, ou o desastre xeopolítico ou a crise económica, pero que pensando en común, pois sí, quizáis podemos enfrontalas. É iso que pretendemos con esta serie de charlas, de encontros, buscar un punto de equilibrio entre ese abismo e esa esperanza, e entre esa esperanza necesaria de un país diferente. Hoxe na comida, pois Marcos Lourenzo era quen dicía: canto menos necesitamos ter a esperanza de que podemos cambiar o goberno. Esta mesa de hoxe pois é significativa diso, de que podemos cambiar este goberno que no noso país pois está a destruir calquera posibilidade de pensar unha Galicia do futuro xusta. Polo tanto, temos hoxe aquí a tres mulleres que representan iso, porque esa tarefa tan grande de buscar a esperanza non a podemos facer só en Marea, nin sequera as poden facer só as forzas políticas, precisamos os movementos sociais. Pero, como non o podemos facer só en Marea, temos a tres mulleres que representan ese amplo espectro da esquerda progresista neste país. Temos a Marilar Aleixandre, que está aquí ao meu carón. Vou nas presentar a todas xuntas, porque logo elas xa van desgranar o que nos queren contar xa seguidamente. Temos a Marilar Aleixandre, que é catedrática de didáctica, seguro que a coñecedes por a labor de escritora, e que representa neste caso a En Marea. Temos tamén a Tereixa Novo, profesora de instituto, que tamén a coñecedes seguramente por cantante de Fuxan os Ventos e que é militante do BNG. E temos a Teresa Cuña, profesora de Socioloxía da Universidade de... Ai, perdón, si xa estaba vendo que María Xosé Porteiro, que aparte de xornalista e escritora, ia dicir que nos representa a militancia do PSOE. E pensamos que con esta mesa podemos poñer unha pequena vela máis de esperanza para ese cambio político no noso país. Sí, moitas grazas pola presentación, polo convite, pola compañía tan agradable. Espero que no debate, pois se hai cousas que debatir as debatamos, pero de entrada creo que esteamos aquí sentadas tres persoas que respondemos o que nos ven de decir é importante, sobre todo porque se miramos as nosas trayectorias personais, estivemos atopándonos permanentemente, ven directamente, ven nos nosos círculos, e iso significa algo. Quere dicirse que na sociedade na que vivimos hai moitos máis puntos de encontro de persoas que compartimos moitísimas cousas vencelladas ao progreso e á esquerda e a Galicia do que efectivamente se reflicte nas urnas, e iso responde a outro tipo de cuestións das que mellor tamén podemos falar. Bueno, home, a mí me gusta que me chamen para falar de esperanza, porque son unha persona positiva e optimista.
levaba moito tempo pensando que iso formaba parte dun defecto de carácter, que era un rasgo inadecuado porque se sufre bastante, non? Pero tamén é interesante ver como as cousas mudan rapidamente. Temos o privilexio de vivir nun tempo en que os acontecementos, pois pola rapidez que as novas tecnoloxías da comunicación, que a nova forma de vida nos dá, poden facer que procesos que noutra época tardarían décadas agora se poidan dar en menos tempo. E esa é unha oportunidade. É a primeira oportunidade que quixera destacar, que non é máis que a confirmación de cousas que estamos vendo. Estamos vendo que no que levamos do século XX poderíamos enumerar non somente no ámbito da política, para que falar do científico, cambios que van a unha velocidade enorme. Iso quere dicir que nos temos que afacer tamén a reaccionar a maior velocidade e que os esquemas políticos, as organizacións políticas, siguen sendo esquemas do século XIX. Siguen sendo modelos, me refiro, de funcionamento que aínda están no século, desde logo no século XX, pero no século XIX tamén. E creo que lles falta capacidade de reacción e de conexión coas persoas as que queren representar. Primeira cuestión na que creo que ningún dos partidos que aquí citamos está en condicións de poñerse unha medalla de ir a vanguarda, máis alá de que todos usamos as redes, de que todos estamos hiperconectados, pero creo que por aí habería que traballar. Do mesmo xeito que sería posible hoxe tamén plantexar un traballo en rede entre partidos, non necesariamente nas prazas públicas ou se os mítins que sabedes que son un invento do século XIX, cando a xente tiña que estar presencialmente e escoitar a un líder, solo había líderes, pero imaginemos que houvese algunha lideresa tamén, a que poder escoitar a súa alternativa política, bueno, pois seguímoslo facendo como unha representación, non vou dicir histriónica, pero sí teatral, que permite que os medios de comunicación, sobre todo os audiovisuais, teñan imaxes. Pero en realidade non precisamos iso, nin para conectarnos coas persoas que queremos representar, nin coas outras forzas coas que poderíamos traballar. A mí me parece que hai aspectos, problemas, cuestións que están neste momento na xenda política de Galicia que merecerían tratamentos semellantes aos que na predemocracia se falaba cando se formou aquilo que se chamou unha plata junta. Lembrades a plata xunta, na que estaban políticos demócratas cristianos, en fin, xente que se estaba preparando para o novo tempo. Bueno, pois eu creo que estamos na entrada dun novo tempo. Creo que, por fin, entramos no século XXI e será, digamos, un punto de inflexión de entrada por ese cambio tecnolóxico que permite un cambio de relación e tamén porque os problemas se ven de maneira diferente e se poden resolver de maneira diferente. A movilización feminista que vimos de vivir en todo o mundo, pero sobre de todo, desde logo aquí en Galicia, que é un exemplo mundial, nos indica que hai cuestións nas que se pode atopar un espacio de encontro e que poden ser moi movilizadoras. A min me preocuparía moito investigar, aprofundar cales son eses vectores nos que na esquerda en Galicia estamos de acordo e seríamos capaces de estarmos en unha manifestación de tal, ti noutra manifestación de cual, sempre cando tivésemos un proxecto concreto sobre dese tema que poidésemos defender. Para min hai 3 eixos claves sobre os que teríamos que traballar conxuntamente. A demografía. Si non hai algún tipo de proposta viable que nun tempo razonable nos permita pensar que non só vamos ter un territorio sobre o que legislar ou sobre o que gobernar, sino tamén que ese territorio teña habitantes suficientes, pois estamos falando da nada. E teño a sensación de que é unha cuestión que sí a falamos con moita preocupación, pero non acabo de ver en ningunha das forzas políticas que terían o compromiso dentro de pouco, espero, de gobernar este país, de non só denunciar o problema, sino de pensar como resolver esa cuestión ou cara a onde quixéramos ir. Perdemos unha media de 35 persoas por día
Dentro de uns anos, en 2030, e desde o 2000, Galicia terá perdido 400.000 persoas no monto total de poboación. É un dato brutal. Demografía. Outra cuestión, a cuestión medioambiental. Non descubro nada, pero é tan importante a cuestión medioambiental, sobre todo en sí mesma, polo que ten que ver do punto de vista conservacionista, pero tamén polo que ten que ver coa economía. E creo que nesta cuestión sería fácil atopar moitos puntos de encontro. Despois está, evidentemente, algo do que falaba antes, o feminismo. Creo que se pode ser un gran fío conductor no que haxa coincidencias. O discurso é igual. Eu escoito falar prácticamente igual. A calquera representante política das forzas políticas que hoxe estamos convocadas aquí e me identifico con todas, absolutamente. E asino os manifestos de todas. E non vou a manifestacións porque non podo, porque teño malonxión, eu non vou a manifestacións de ninguén, pero apoio todas as movilizacións que poida haber neste terreo. Pois se eu podo, me pregunto por que non se vai poder. É dicir, a min non me chirría, non me parece nada mal, ao revés. E creo, ademais, que o gran cambio social vai vir por aí. O gran cambio social, por eso decía que estamos nun tempo de dar paso cara a outro momento histórico, vai vir por aí. Remato xa porque prometín que iba a ser unha intervención pequena. Logo me gustaría tamén que pensásemos conxuntamente na nosa posición que normalmente vemos con magua e como con sensación de pobreza, e resulta que nos temos unha situación, unha posición xeoestratéxica absolutamente maravillosa, espléndida, favorecedora para poder termos un deseño de como queremos ser como país e que influencia queremos ter no mundo. Ninguén diría de Nueva York que é extraperiférico e estamos no mesmo paralelo. E está nunha posición tamén atlántica, semellantes ao que a frente de nós, e de nós decimos que somos a respecto da historia de Europa, as políticas de Europa, pois eso, un lugar que está a donde é difícil chegar. Nin por conectividade, nin por posición, nin por capacidade de estar no mundo, hoxe deberíamos de conformarnos con esa visión. Creo que hai que ser moi ambiciosas e pensar nesa situación, ver o mapa mundi e ver onde está Galicia e ver que estamos representando no mapa mundi neste momento. Do mesmo xeito que me plantexaría como cuestión fundamental a relación con Portugal e as relacións transatlánticas. Creo tamén que Galicia é o punto de encontro no que se dan a man o resto dos países españoles e Portugal, pero é tamén a metonimia do conxunto de ambos. E se pensamos que hai 800 millóns de persoas no mundo cos que nos podemos entender en galego, portugués ou español, creo que estamos nunha posición na que, entendendo que hoxe o poder non se mide en termos militares, sino en capacidade de influencia, nos temos unha baza importantísima que xogar. Somente que teríamos que facer un exercicio de autoestima, non? De mirar para dentro de nós, vernos como se nos debería de ver e apostar por iso. E logo, na tensión política que neste momento en España se remato entre o modelo social no que compartimos totalmente e o modelo territorial que está en cuestión, no que o partido ao que eu pertenzo ten unha pata aquí e outra pata lá, pois é un pouco menos españolista que o PP, pero non é tan nacionalista como as outras forzas. Bueno, esa é unha cuestión pendiente desde as tensións federalistas do século XIX. Eu personalmente creo que teríamos que falar claramente de ir a por unha república federal ou unha confederación de países ibéricos, que é o que a mí me gustaría de verdade que pasara. Evidentemente vedes que eu non mando nada no meu partido, non? Pero, como me convidachedes a decir o que penso, pois aquí o digo, pensaría con proxección a 15, 20 anos vista, e creo que nesa idea Galicia ten un papel central. Pode xogar un papel central, porque lle corresponde. Porque lle corresponde. Grazas. Pois boa tarde a todas e a todos. Eu son Tereixa Novo. Bueno, cando empezamos a xuntarnos aquí hai un ratiño, pois decía María Xosé que probablemente
tiveramos algúns puntos de acordo, pero moitos ou algúns de encontros, non? E eu quero decir que teño que suscribo totalmente todo o que a María Xosé Porteiro dixo. E máis, eu que estive moitos anos de mestra en Fisterra, o meu marido tiña unha teoría, ya que se houbera un equipo de fútbol en Fisterra, xugaría na NBA. Polo tanto, esa función periférica da que falamos efectivamente non existe. Bueno, bromas á parte, o que sí quero deixar claro é a miña posición aquí, e o mellor, pois, non veño, a ver, acábaseme de quitar ahora de aquí un pequeno guión que teño, xa está. Non vai a miña intervención exactamente polos parámetros que puxo María Xosé e que, insisto, concordo, é que se introducirían un pouco ou coincidirían un pouco coa última parte da miña intervención, non? Entón, eu quero manifestar claramente que aquí a mí anúnciaseme e publicítaseme como militante do BNG, cousa que son. Pero vamos, eu aquí só me represento a min mesma e, como digo eu moitas veces, non sempre. Porque hai moitas veces que non sempre estou de acordo comigo mesma, non? Polo tanto, eu vou dicir o que penso, o que vivín ou o que vivo, pero nada máis. E supoño que a moitos e a moitas de vós pois vos pasará un pouco o mesmo. Cando eu falo un plural extenso de nós, pois refírome a todas aquelas persoas ás que nos doe Galicia e, polo tanto, que tentamos buscar desde hai moito tempo, e xa as xeracións pasadas ás que lles temos que recoñecer todo o traballo mesmo, un xeito de facer un camiño o máis dereito posible para conseguirmos un futuro venturoso para este país. Futuro venturoso para este país que eu sempre digo tamén, non só quero que sexa para as xeracións futuras, quero disfrutalo eu tamén. E, por tanto, temos certa urxencia para facelo. Pero, claro, non sempre é así, e non temos moito tempo, porque todos e todas somos conscientes de que Galiza existe, de que Galiza ten posibilidades e potencialidades, pero que non la están desfacendo a cachiños. E, por tanto, non queda moito tempo para poñernos a andar nese camiño, non? Somos conscientes tamén, eu creo, de que o Partido Popular pois sempre mirou para Galicia como o seu botín ideolóxico electoral, e creo que estes días co congreso este do PP pois máis de manifesto se pon, cando en realidade só levan traballando todos os anos que levan no goberno pois para eliminar as esencias identitarias deste país, para expoliar as súas riquezas e para anular a cidadanía galega. Entón, por todo iso e contra todo iso, efectivamente, temos que traballar. E eu creo que sí hai camiño para a esperanza e que sí existe a posibilidade da esperanza. Entón, desde esa postura, nunha posición aberta e de diálogo que creo que temos que ter todos, pois é na que eu me encontro, non? E quero facer unha pequeniña parte de historia tamén, non? No que a min refire, non? En todos estes procesos que se viviron dentro do nacionalismo, dende non hai moitos anos, pois eu, como moita outra xente da que estamos aquí, fomos críticos e críticas coa dirección do Bloque Nacionalista Galego en concreto, digo do Bloque porque a organización á que eu pertenezco e da que partiu moita xente da que hoxe está en outros lares, non? En todo caso, eu creo que teño que reconocer que a miña crítica foi sempre máis en canto ás formas que en canto ao fondo da cuestión, non? Entón, eu creo que sempre é bo aprender de cuestións que pasaron para non volver a repetir os erros, porque a min dá má sensación que se están repetindo moitos erros, non? E tamén fun, e sigo sendo, desde fora, pero porque tamén me doe, crítico con En Marea, en xeral, non?
E por iso, a diferencia de outras persoas, pois eu non dei o paso de abandonar o BNG no seu momento e incorporarme noutra posible opción, non? E non dei o paso, neste sentido, defínome como conservadora, porque optei por aquela opción de decir máis vale malo conocido que bo por coñecer, non? En todo caso, hai dúas cuestións que para min foron determinantes. Insisto, diredes vos, por que conta todo isto esta muller agora aquí? Digo, bueno, pois porque eu creo que non temos que cometer os mesmos erros. E se a miña experiencia ou a miña opinión pode valer para algo, pois mellor, non? Entón, eu son das que penso que o poder de decisión de calquera organización galega e que queira defender a Galicia ten que estar no propio país. Non podemos estar atados a ataduras externas, porque creo que é un erro e creo que pois certas experiencias non lo están demostrando, non? Pero tamén ao mesmo tempo, pois eu sempre vía, e sigo vendo e vexo en moita xente, para os que os e as que no seu momento no BNG un dos cabalos de batalla fundamental dentro do BNG no que eu estaba, pois era o cuestionamento mesmo da fronte, a existencia de diferentes organizacións políticas, pero que agora vexo que cada un polo seu lado anda intentando manter tamén a súa propia leira, co cal dá má sensación de que non avanzamos demasiado, non? Sin embargo, eu creo que hai futuro e que hai esperanza, e suscribo, pois, o slogan de hai que votalos xa, non? Hai que votalos xa. Pero para iso é necesario que, efectivamente, traballemos e discutamos da unidade de acción política que non pode ser de calquera xeito. E entón eu apunto 2 ou 3 conceptos. Por exemplo, eu creo que non debemos perder máis o tempo nin as forzas en pretender presentármonos xuntos a unhas eleccións eleitorais. Sexan do ámbito que sexan. Creo que é un camiño andado e, baixo o meu punto de vista, sin retorno. Por tanto, non debemos perder o tempo. Creo que é moito mellor avanzar por outros vieiros, máis alá de que eu non desvoto de ningunha maneira, pois que en determinados concellos e, sobre todo, de cara ás eleccións municipais, pois en determinados concellos onde o que prima máis pois son as persoas ou as actividades nas organizacións sociais e demais, se podan montar candidaturas amplas que supoñan, pois, efectivamente, un rechazo ao Partido Popular. E cando eu digo que un rechazo ao Partido Popular, é dicir, bueno, pois, está claro que non é, como pretenden facernos ver ás veces, unha confabulación de perdedores e perdedoras contra alguén que gana. Non, eu non estou contra ninguén, eu estou contra determinadas políticas, contra as políticas que arrasan este país, contra as políticas que anulan o noso idioma, a nosa cultura, é dicir, contra as políticas do Partido Popular. Por eso creo que temos toda a legitimidade de facelo e o país necesita-o, ademais, non? O país non se pode permitir que sigamos en liortas innecesarias e en liortas interminables, non? Que teñen que ver, baixo o meu punto de vista, por outro lado, con vellas confrontacións persoais, con dinámicas viciadas e con loitas cainistas que nos levaron a perdas de confianza irreconciliáveis. Lóxicamente, estou falando fundamentalmente do ámbito do nacionalismo, do ámbito do nacionalismo de esquerdas en Galicia, que é no que nos movemos a maior parte. Entón, o país
non se pode perder isto, non se pode permitir isto, non temos tempo. De feito, eu coido que hai, e ao mellor vou facer unha aportación deso que se chama políticamente non correcta, pero eu creo que hai determinadas persoas, fundamentalmente homes, que levan moitos anos na política galega confabulando e movendo os fíos desde a trastenda e que seguen aí, que terían que dar un paso atrás. Hoxe a política, baixo o meu punto de vista, hai que facela desde doutro xeito e aí as mulleres temos moito que decir e que aportar. María Xosé falaba da mobilización feminista, eu creo que ten que ser unha das guías da nova política e que permita realmente acercar posturas, porque as mulleres, eu sempre digo, estamos menos corrompidas que os homes. É dicir, o noso atranco permanente para participar en política, tanto desde o punto de vista cualitativo como cuantitativo, pois agora vamoslle sacar algo de froito. É dicir, moitas non temos, efectivamente, esa visión de rencillas, esa visión de confrontación permanente, esa visión de seleccionar a xente, de ninguneala e de apartala porque pode ser peligroso. Entonces, eu creo que aí temos moito que falar. Non estamos contaminadas de malas praxes, e temos participado moito menos en política. Dos motivos polos cales temos participado moito menos non é cuestión deste tema e, por tanto, non vamos a falar. A parte, temos moitas ganas, hai moitas mulleres con moitas ganas de realmente intervir decentemente na política, con paixón, con outro modo de facer as cousas, con sororidade, con ganas de feminizar en certa maneira a política, que eu creo que lle fai moita falta e que se non fora que, como antes decía tamén María Xosé Porteiro, as estructuras e as cúpulas dirixentes estiveron tanto de sindicatos como de organizacións políticas sempre nas mans de homes ou de mulleres de palla que ocupaban prazas de cota, entre as cales me considero, outro galo cantaría en este país se efectivamente tivera sido de outro xeito, non? Entón, eu creo que ter todo isto en conta é fundamental para non cometer os mesmos erros, non? Por tanto, se partimos da base de que non imos, miña opinión, a poder ir conxuntamente nunhas candidaturas, teremos que falar das poseleccións, inda que despois volverei ao antes das eleccións. E aí eu creo que, desde o Bloque Nacionalista Galego, seguimos, penso que se sigue, na mesma postura de sempre, de que o Bloque Nacionalista Galego en ningunha circunstancia e en ningún lugar deixou gobernar o Partido Popular sempre que fora posible o que non gobernara. Polo tanto, eu creo que nesa posición hai moitas posibilidades de encontro e nesa posición penso que o BNG está, non? Por tanto, cada alternativa política, porque máis alá das formas, o fondo creo que é distinto e que hai matices e que é bo que os haxa. O que non teñen é por que ser confrontos, senón que teñen que ser ou poden ser complementarios, pero eu creo que diante da cidadanía debemos ser claros e presentarlle á cidadanía as diferentes alternativas ideolóxico-políticas que hai. Para xa... Acabo en 2 minutiños, pode? Vale, entón... Sigo. Eso non quer decir ou non quita de que se poda vislumbrar unha alternativa ao Partido Popular con anterioridade a unhas eleccións. E aí engancho co que decía María Xosé Porteiro. Todas aquelas cuestións das que María Xosé Porteiro falaba
son discutibles e analizables conxuntamente desde un amplo espectro da esquerda e do nacionalismo. Por tanto, creo que previo a calquera elección temos que ser capaces de chegar a uns pactos, de que vamos a falar de unhas determinadas cousas, de que en esas determinadas cousas podemos chegar cada un hasta aquí e hasta aquí, e que esas van a ser as bases fundamentais de un futuro goberno alternativo, mesmo que consten nos programas electorais. Pois tú imagínate que no programa do PSOE aparece no do En Marea e no do BNG. Nos compartimos con as tres organizacións políticas isto, isto, isto e isto, e hasta aquí estamos dispostos a chegar. O mellor hai máis concomitancia entre En Marea e o BNG e aunamos dúas cousas ou tres máis, non? Pero todo eso, falalo, discutilo, dialogalo con ánimos de chegar a acordo de xeito normal, natural e como hai que facer a política. E ao mesmo tempo pactarmos tendo claros obxectivos ou non atacármonos uns aos outros, porque non ten sentido que o fagamos, que nos matemos uns a outros cando o que está matando o país é outro. Eu non podo rematar aquí, xa remato, Paula, perdona, sin botar unha man ao goberno bipartito do 2005-2009. É dicir, foi un goberno que xa quixera este país, que tivera a posibilidade hoxendía, ou xa non digo hoxendía, que tivera a posibilidade de ter unha legislatura ou non digamos dúas máis. A este país non o conocía nin súa nai, como se suele decir. Que pasa? Houbo forzas internas e externas ao partido, ao propio goberno, que se encargaron moito de que todas esas políticas pensadas e diseñadas desde Galicia por e para os galegos non seguiran adiante. O Banco de Terras, as Galescolas, o Estado, o Servizo Galego de Benestar, as modificacións na sanidade, toda unha serie de cousas, o concurso eólico, que desde logo transformarían radicalmente este país. Pero non puido ser, e non puido ser, e deso temos que aprender. Algún de vos preguntades, eu pregunteimo moitas veces, e con isto definitivamente acabo, que pasou desde que rematou o bipartito con unha organización que andaba por aí que se chamaba Galiza non se vende? Eu non a volvín ver. Con isto acabo. Perdón. Pois, boa tarde, e eu tamén teño que comezar por dicir que eu de toda esta mesa, pois indudablemente son a persoa que sí que vai máis de por libre na organización na que está inscrita, non? Aquí estou sentada entre tres deputadas, Paula Verao, que é deputada actualmente por En Marea, María Xosé Porteiro, que foi deputada polo PSOE durante bastante tempo, e creo que Tareixa tamén foi deputada, non, creo que ninguén ten dúbidas, polo BNG, e eu non, nunca fui deputada, nunca fui concelleira, e cando comezou isto de En Marea levaba máis de 20 anos apartada da política, na que participei moi activamente desde os 18 anos por aquilo da cuestión xeracional e de idade, non? Que eu, cando tiña 18 anos, é que vivía Franco, non? E entón, pois non nos quedaba outra. Entón, pois, si xa, como comentaba Tareixa, o que di ela, pois, é a súa opinión, non? E, a ver, as persoas que seguimos a súa trayectoria, pois sabemos que varias veces se opuso públicamente o, digamos, pois o aparato, como se chamen esas cousas, pois digamos que no meu caso claramente é o que opino eu. E se Teresa Tareixa dixo que era pouco políticamente correcta, pois eu elevado a 50 potencia. Entón, desculpade se digo pois algunha cousa heterodoxa.
Eu tamén creo que fundamentalmente compartimos moito máis das cousas que nos separan e eu suscribiría prácticamente todo o que dixo María Xosé Porteiro. Por outra parte foi alumna miña, entón, pois, a ver, é algo que é normal, vale? Ela estudaba no turno no instituto, cando era profe no Instituto Castelao de Vigo. Hai únicamente unha cousa que quería comentar que matizaría, e é a cuestión da demografía. E vou dicir isto, e isto o mellor o consideraredes heterodoxo, pero é destas cousas que se están ocultando. E entón podemos falar a escala de Galicia ou a escala mundial. A escala de Galicia, indudablemente, a demografía é un problema. Isto é evidente e non podemos permitirnos, pois, perder poboación. A escala mundial, a situación demográfica é unha bomba. E se temos os problemas ambientais que temos neste momento, entre o aquecemento global, referidos aos problemas María Xosé, é pola demografía. O sea, quero dicir, son problemas que teñen unha complexidade, pero non vou a estenderme, son de ciencias e cousas ambientais, e se queredes, alguén quere claro isto ao final, pero a cuestión da enerxía e a cantidad de enerxía que tal ten que ver co aumento da poboación mundial. Entón, quero dicir que estou de acordo que hai que solucionar a demografía de Galicia, o que pasa é que iso, mellor ten que pasar por cousas como dar oportunidades a xente nova que traballe aquí, e non que eu teño neste momento media dúcia de sobriños que están por aí polo mundo adiante, porque aquí non teñen traballo, e exalumnas e exalumnos. E aceptar a inmigración. Exactamente, e o segundo que ia a dicir, e aceptar a inmigración. É dicir, é que isto, pois, digamos que é o sensato. Entón, bueno, nese sentido, que supoño que María Xosé está de acordo, pero matizar iso. E tamén, pois, estou de acordo con moitas das cousas que dicía Tareixa, a que tamén vou facer neste momento unha pequena matización, que é que, efectivamente, todas as forzas debemos esforzarnos porque non goberne o PP. Agora, eu creo que é fundamental facer autocríticas. E entón, pois, por exemplo, a meirande parte das veces, o BNG, como outras forzas, pois chegou a pactos para que non gobernase o PP, pero non no 100% dos casos, porque vou lembrar o caso de Ventura Pérez Mariño, alcalde do Partido Socialista, que foi desalosado da alcaldía de Vigo precisamente para que gobernase o PP, e no que o BNG no seu momento tivo un papel, que foi unha situación complexa que tampouco vou entrar, pero quero decir que ese tipo de cousas son as que non deberían repetirse, porque de feito, pois eu creo que por iso e outras cousas, o BNG en Vigo neste momento non ten concelleiras e concelleiros. É que eu vivín en Vigo moitos anos, entón é un sitio que me doe terriblemente pois as cousas que pasan. É só un comentario porque creo que é importante reflectir sobre o que podemos facer, pero tamén sobre as cousas que non se fixeron ben. Eu sobre o bipartito tamén tería cousas que dicir, que mellor non é o caso a mesa de hoxe. Eu fui unha das persoas que organizou, uns meses antes das eleccións, un acto e unha serie de manifestos que leva un nome bastante parecido desta mesa, porque se chamaba No Nome da Esperanza. No Nome da Esperanza. De feito, montamos un acto no principal de Santiago, que foron Quintana e Touriño. Quero dicir, foi... E éramos xente que non éramos de ningún partido nese momento. Eu xa digo que até que me inscribín en Marea, onde de momento estou inscrita, levaba moitos anos sen militancia política, que non sen participación, pero sen militancia. Ben, entón, indudablemente, pois, na caída do bipartito, no que o PP gañara as seguintes eleccións, tiveron moito que ver, pois, as forzas vivas, os medios, todas aquelas campañas dos saudis, de non sei que, de tal, pero tamén houbo erros internos, tamén houbo moitas persoas que non éramos nin do PSOE, nin do BNG, que apoyamos que existira o bipartito, que o acollemos con moitísima ilusión, e que fomos desilusionadas, porque algunhas cousas indudablemente se fixeron ben, o PSD e o BNG non son o bloque, pero tamén houbo
algunhas cousas, xa digo, non creo que sexa o momento agora, pero podemos desenvolvelo despois, que eu creo pois que non se respondeu a esa ilusión, non? E voume referir só a unha cousa que eu creo que é terrible, que son as políticas clientelares a pequena ou gran escala. Eu estou en contra do clientelismo non porque o faga o PP, non porque o faga o PP, eu estou en contra do clientelismo, punto. Dame igual que o faga o PP ou que o faga outro partido, e sempre estarei en contra. Entón, creo que, bueno, que son cousas que hai que ter cuidado, porque, digamos, agora, pois, iniciando un pouco, o que eu quería dicir, claro que temos dereito á esperanza, é moi importante ter esperanza, pero temos as forzas políticas, ou tendes os que sodes cabezas pensantes e actuantes dos partidos, unha responsabilidade na xestión da esperanza. E eu creo que ás veces esa xestión se trata con irresponsabilidade. É dicir, temos dereito a esperar que podemos votar o Partido Popular, porque, como dicía Tareixa, está destrozando o país, e que eu o último que vin esta semana, podíamos falar de 100 cousas, da mina de Touro falouse esta mañá, pero é que eu onte vin pola radio o antonte que outra vez o plan forestal apoiarse os eucaliptos, entón é que quero dicir que cada día temos unha cousa. Entón, indudablemente, pois, temos moitas razóns para votar o PP, pero claro, a ilusión e a esperanza é algo difícil de construir, o sea, leva tempo e leva esforzo. Por tanto, é unha irresponsabilidade destruir esa ilusión, é unha irresponsabilidade, e moitas veces por cuestións, non? Coincido con Tareixa, por cuestións de cainismos, de quita ti que me poña eu, de loitas polo poder, simplemente, o sea, sen que poidamos ver que haxa diferenzas ideolóxicas niso, pois entón resulta que destruímos esa ilusión. E claro, cando a xente se lle di, pois hai cousas que se poden facer, tal e tal, e despois non se fan, e cando a xente ve, e agora vou falar da parte que me toca, porque eu participei na campaña de En Marea, e cando poucos días despois saen os deputados e deputados no Parlamento e hai unha persoa que di eu son deputada de Podemos, pois a min eso me pareceu unha estafa. O sea, por qué? Porque esa persoa non foi escollida por Podemos. Non foi Podemos que se presentou en Galicia. Esa persoa foi escollida por En Marea. Entón, o poño como un exemplo de cousas, igual que dicía antes o do bipartito, que nos deben levar a facer autocrítica seria, porque claro que sí, que temos moito que criticar o PP, pero se non queremos volver a caer nos mesmos problemas, deberíamos reflectir sobre que é o que se fixo e como se pode facer mellor, e certo tipo de cousas, pois, simplemente non poden ocorrer, non? Porque, repito, que a ilusión é algo que se destrue a todo correr. A ver, problema, o sea, eu creo que temos vimbios suficientes no país para poder ter un goberno pois de esquerdas, en fin, chamadelle como que irades, con participación nacionalista, non nacionalista e tal. Para iso teñen que ocorrer varias cousas. Primeiro, os partidos aquí en Galicia, os que hai de esquerda, teñen que tomar conciencia, pero eu creo que o saben, pero actúan como se non soubesen que ningún dos partidos que hai neste momento de esquerdas no Parlamento está en condicións de gobernar só. Aquí o hai esa famosa chamada polo PP Coalición de Perdedores, que despois Pablo Casado acaba de utilizar esta mañá para gañar, ou sea, que, en fin, eso, cando me convén, ou hai esa coalición das forzas de esquerda, ou será imposible que, porque eu, como Tareixa, gustaríame non deixarlle un futuro a Estrela, a filla pequena de Paula Verao, non, a mí gustaríame ver ese futuro, eu coincido totalmente con Tareixa. Entón, para iso temos que partir de aí, de que eu non digo si presentarse xuntos ou non. A mí gustaría meter unha papeleta nada máis para escoller. Non me gustaría ter 25, sei que é moi difícil no caso do PSOE, pero eu creo que as demais forzas, eu, sinceramente, a min, cóstame moitísimo ver as diferenzas esenciais.
cóstame un montón, e creo que son unha persoa que sabe bastante de política. Entón, pois fastidiame, o sea, cada vez que me poñen entre ter que escoller entre X papeletas. Coñezo moita xente a que lle ocorre o mesmo. E o problema, e tamén se refería a eso Tareixa, é o sectarismo, hai que chamalo polo seu nome. O problema da esquerda, eu supoño que tamén o ten a dereita, pero é que a mí dame igual que o teña a dereita, porque eu non vou votar nin a Pablo Casado, nin ao Naranjito, entón dame exactamente igual, ou sea, que sexan, en fin, unha cousa ou outra. A mí o que me preocupa é a xente, como comprenderedes, que eu podo votar, a xente pois pola que eu traballo nas campañas e a xente que me ilusiona. E entón é tremendo que esa xente pois este cuns esquemas e que parece que se corresponden máis aos xacobinos e aos outros que non sei como se chamaban, porque son de ciencias, como sabedes, durante a Revolución Francesa, o sea, que a estar vivindo, como se dixo aquí, en 2018. Entón, o que non pode ser é que resulta que cada cousa e cada pequena diferenza leve a unha escisión, en fin, fenda, ou como lle queirades chamar, que ás veces o que parece únicamente tribu A, tribu B, tribu C, a que eu só falo ben das persoas que son da miña tribo, e isto chega a uns extremos que non vos podedes imaginar, porque estamos falando da política, pero vos podería falar tamén da literatura, ou sea, que pasa en todos lados, a que teñamos que ler cousas como Carlos Casares. Digo Carlos Casares porque unha das últimas veces que estiven aquí foi nunha mesa redonda con Carlos e vin que estaba o seu nome aí, pois nun libro recente este ano aparece conceptuado como unha persoa pouco menos que de dereitas e que legitimou a política da Xunta de Galicia. En fin, eu que leo esas cousas e de verdade, quero dicir, cústame traballo crer que se escriban esas cousas seriamente, non? Cando estamos falando dunha persoa represaliada, que perdeu o seu traballo, que foi desterrada, en fin, e digo este exemplo como podía poñer outros. Entón, temos que superar o sectarismo. Isto é doutra época. Ou superamos o sectarismo, ou eu creo que, por desgraza, pois non haberá ese lugar a esperanza. É dicir, eu quero, son gramsciana, entón eso de optimismo da vontade a pesar do pesimismo da razón, me gustaría crelo, pero creo que para iso de verdade hai que dar pois pasos serios. Por que? Porque temos que falar coa xente que pensa diferente. Eu para falar coa persoa que pensa exactamente o mesmo que penso eu, eso nin é diálogo, nin é consenso, nin é farrapos de gaita. O sea, coas persoas que temos que falar e chegar a acordos son as que pensan en algo distinto. Por esa razón, pois eu sí que opino que as persoas nacionalistas teñen que falar coas non nacionalistas, o que se ascriben como non nacionalistas, como é o caso de Marea, as forzas que forman parte diso. Por que? Polo que decía antes, porque únicamente un tipo de forzas non serán capaces en Galicia e porque creo ademais que perseguen o mesmo. Non sei se xa... Ostras! Pois nada, entón, acabo. Ben, entón, digamos que o que temos que construir non hai ninguén que posúa a verdade. Eu podo crer que o meu me gusta máis, pero é algo que se vai construir intersubxectivamente. Entón, é moi importante partir desa idea. E, ben, e en segundo lugar, entón, xa para... Quería dicir unha cuestión sobre o feminismo. Eu tamén, igual que comentou aquí María Xosé, pois creo que foi... Bueno, eu levo moitos anos dicindo que o feminismo foi a única revolución realmente que triunfou no século XX. Entón, pois, este ano tivemos aí un golpe de subida da esperanza realmente ao ver que o feminismo conseguía dar uns pasos, conseguía unirse e que niso, pois, no Estado español estábamos á cabeza do mundo coa folga do 8 de marzo, non? E as movilizacións pola manada e tal. Agora, teño que decir que aborrezo cordialmente a palabra feminización, que se utiliza moitísimo tamén en Marea e que vexo que se utiliza no BNG. Por que? Porque teño visto tamén exemplos de persoas que chegan a determinados postos
bueno, valéndose de que son mulleres, de que as listas teñen que ser tal, e despois se comportan, o sea, no mesmo, digamos, co mesmo esquema de loita de poder que se comportan os todopirolos. Entón, é horrible, o sea, que a política galega estea dominada por homes, sexan novos ou vellos, a mí nese aspecto, o sea, non vou facer distincións, non? Eu dentro de Marea, algúns o sabedes, pelexei moito por iso a tal punto que a emenda pola que se decidiu que nas eleccións tiña que haber 2 cabezas de lista nas 4 provincias, 2 mulleres e 2 homes, chamanlle así de chistes, o contou con Martiño Noriega un día, a emenda de Marilar. Pero é que é verdade, eu dixen que senón que non votaba en Marea, que non ia a votar ningún partido que levase todo homes, ou 3 homes e unha muller, como pasou. Entón, creo que é moi importante, pero non creo, como son bióloga, non creo na xenética nada máis que o susto. Entón, non creo que as mulleres fagan, mentres non mo demostren, pois teñan algo esencial para facer política mellor que os homes. Ten que haber máis mulleres, ten que haber mulleres que ata agora non as había, pero sobre todo ten que haber un modo novo de facer política. Por qué? E acabo, pois porque eu sempre, sempre crin que o noso destino non está escrito nas estrelas, entón non está aí escrito en algún sitio que en Galicia tenga que haber o goberno do Partido Popular per vitam aeternam. Temos que escribilo nós, o que pasa é que leva traballo. O micro... Intercambio, xa vedes que o tema é apaixoante, tan apaixoante como difícil, pero deixaremos aquí un reto, así que animade. Ese para ver. Vale. Este para ver. Por si tes que darlle, por si tú falas. Este é o dela. Vamos. Sí, nos xa temos. Hola, boas tardes. Se falou na mesa, por parte, creo que, de 2 das ponentes, ou das 3, digo o problema que temos neste país, porque eu creo que é grave, para min, por non entender, non está suficientemente abordado, que a moi pouco, hombre, ao mellor equivócame, un ano arriba ou 2 abaixo, a volta de 25 anos temos un país que vai faltar 1/3 da población, 1/3 do país vai quedar vacío, sin nadie, non? E, bueno, era porque eu entendo de que é algo tamén preocupante, non? O podo entender. Para outros se acabará o paro, ou mellor para outros dicen que se acaba, non sei. É tan amplo, mellor unha rolda así de intervencións e logo... A ver cantas. Alguén máis por aí, Vidal? Sí, pasadelle aí o micro. Bueno, a min a idea da esperanza parece moi ben, pero a esperanza para este país vai a vir cando se escoita o povo. Non pode vir das cúpulas que deciden por encima do povo. E o povo que máis ordena, di Grándola Vila Morena. E eu penso que para eso fai falta unha doses grandes de xenerosidade, menos setarismo, menos creerse a voz pensante de nombre de todo o povo e decidir polas cúpulas. Eu penso que non é tan difícil poñerse de acordo nuns puntos mínimos toda a esquerda en este momento para sacar os depredadores do Parlamento de Galicia e do Goberno galego, porque este país está perdendo cada día máis identidade, está perdendo o idioma, está perdendo dereitos. Esa esperanza da poboación estáse perdendo porque non hai alternativas para que os nosos jóvenes podan quedar aquí, traballar aquí e crear aquí unha familia. Mentre non nos poñamos de acordo en puntos mínimos, a esperanza vai ser moi difícil. E eu penso que cando a clase política se pon de acordo en puntos mínimos,
o povo responde. Teño observado, por exemplo, en convocatorias de manifestacións, cando un convoca por aquí, o outro convoca por alá, aquí van 4, ali van 3, e iso desespera un. Cando se convoca unitariamente, porque no fondo estamos de acordo, o povo responde. Que nos responde a clase política. Unha máis, senón damoslle dando a palabra. Algo máis? Bueno, pois podedes xa animarvos a algunha resposta. Bueno, moitas grazas. A cuestión da demografía que plantexa Xoán, que antes puña Marilar, contextualizaba absolutamente correcta a súa observación. Eu cando falo do problema demográfico, e supoño que ti tamén, non falo dun problema de natalidade, que tamén, sino de, efectivamente, como reter, desde logo, a poboación actual e a ser posible, bueno, pois incorporar a novos activos. Eu non sou partidaria do que decía Fraga, sendo deputada, como decía Marilar. Lembro sempre aquela súa intervención na que decía hai que poñer as mulleres a parir. E claro, ese para min non é o remedio. O remedio ten que ver con outras cousas. Pero sí que me parece importante, non só por a cuestión de que hai que fixar poboación ao territorio, etcétera, etcétera, é que a economía depende diso. Xa non desde un punto de vista humanista, que tamén nos podemos poñer, e eu tería moito discurso aí, e filosófico, e tal, dun punto de vista práctico. E entón resulta que no mes de novembro, seguramente Marilar está o tanto disto, falo así de dunha noticia que lin, creo que foi en Praza, que un grupo de investigadores galegos, todos menores de 40 anos, se reuniron e fixeron un manifesto. Xente toda que está, bueno, non lle chamamos emigrantes porque emigrantes temos na memoria, no imaginario colectivo, o emigrante de Alpargata, de Macuto e coa bota, non? Que levaban cando se subían ao barco. Pero son emigrantes, ou desde logo son xente expulsada. O tremendo é que se van cunha mochila na que levan moito máis que aqueles outros na súa mochila, van cheos de coñecemento, van cheos de formación, van cheos de conciencia, ademais de que son deste país e do que quererían facer aquí. E a min ese me parece un asunto fundamental, crucial. Non trouxen datos, porque non viña para a facer unha intervención técnica, pero creo que reter ou atraer de novo para que o investimento que se fai en formación, en talento, repercuta aquí. É que é unha cuestión de xusticia. Se facemos o contrario, estamos collendo auga cun arel, non? É dicir, cunha cesta, e se cae a auga. Bueno, non sei, como si son idealista, e creo que si se poderían facer determinados plantexamentos ou liñas de actuación conxuntas por parte da esquerda a respecto de identificar 4, 5, 10 asuntos nos que se faría unha política consensuada e distinta. O feito de que se faga unha política respecto, eso sería distinto, porque agora non se fai ningunha política. Pero, bueno, unha política pensada previamente. Habería que reunirse antes. Non hai que esperar a facer as candidaturas. Hai que ter grupos de traballo antes. Non teñen nin por que estar á vista. Non teremos expertos en cada un dos partidos políticos en nestes temas, e non necesariamente políticos, expertas e expertos que podan facer unha achega de este o problema, está máis que identificado no Instituto Galego de Estatística, están as cifras que son tremendas, e agora que? Como se resolve isto en algún outro sitio? Que modelos hai? Bueno, eu teño un par de ideas, se queredes un día conto vos unha que me trouxen de Argentina, pero bueno, é unha idea, igual que esa poderían haber outras, e comparto totalmente o que se dixo a respecto. E a cuestión da xenerosidade e do sectarismo, bueno, pois eu que sei, teríamos que nos facer unha lobotomía, non? Porque temos como unha tendencia antropolóxica, non creo, pero desde logo histórica sí, a que hai un minifundismo que levamos en vea, non? E entón, unha vez que temos un cachiño de leira, compartilo. Mirade, eu son dun partido que comparte pouco, porque ten vocación de gran partido, de partido en plan español, internacional, é dicir, esa é a cultura do Partido Socialista, é
Pero se o Partido Socialista pon un pé a terra e analiza a sociedade a que se quere dirixir e a que quere gobernar, pois terá que entender que aquí se ten que facer política de outra maneira e se ten que facer unha política consensuada, compartida coa esquerda. Eso de que acabou o bipartidismo é verdade. O que non acabou foi que hai dous blocos ideolóxicos, basicamente. Sigue habendo esquerda e dereita. E logo, polo medio, si hai cuestións que poden diferenciar moito ou facer difícil o entendemento, pero que hai que traballalas ou poñelas a un lado, tendo en conta que hai outras máis urxentes, que son a cuestión territorial. É verdade, pero se o PSOE fai un pouco de memoria, ten que recordar que toda a vida, de entrada, se fixera no seu día un voto particular contra a monarquía como forma de goberno en España, cando se aprobou a Constitución, e que o tema da unha república federal pois é histórico tamén, en fin. Son cousas que, según veña o tempo, tamén así se falan. E xa está, non? Bueno, vamos a ver, eu creo que cando se tratou aquí o tema demográfico... perdón, se eu teño o meu aquí. Estou falando doble. Digo que cando se mencionou aquí o tema demográfico non é tanto, baixo o meu punto de vista, ou polo menos o que eu decía, era non dar solución, non as temos, eu polo menos non as teño, senón que é un dos problemas urxentes a tratar e a debatir por expertos na materia, por políticos e por toda a cidadanía en xeral, non? Que ten ademais que ver con moitas cousas, porque nun país como Galicia, pois a demografía ten todo que ver co mundo rural, por exemplo, como está o rural neste país, pois analizar e estudiar e dar solución á demografía implica dar solucións ao rural deste país, non? E, por tanto, estamos a falar de algo moi amplo e que, efectivamente, non quer decir poñer a parir ás mulleres, non? Para nada. Ahora sí, tamén é certo que a xente nova que vive, que poda voltar a este país e os que podan vir de outros países pero que queiran estar aquí, teñen que ter a posibilidade de ter fillos e fillas dignamente, que os podan atender dignamente, e para iso é necesario pois ter uns servicios públicos de calidade que cheguen a todas partes, ter un traballo digno e que nos permita vivir con dignidade, ter unha serie de infraestructuras, é dicir, todo iso ten que ver coa demografía, que é o que o Partido Popular non quere ver, entre outras cousas, e que entón substrae de todo o debate social, político e económico o tema da demografía, e entón caemos na situación que se cae de, bueno, pois, se usted quiere que haya máis niños, como está en contra del aborto? Ou como está a favor del aborto, non? En fin, en relación, quero dicir que eu creo, polo menos a miña intervención iba por ese lado, non? E creo que tamén a das compañeiras. E en relación ao que decía o outro compañeiro de escoitar a voz do pobo, que todo Dios decimos que a escoitamos, pero en realidade non é que non a escoitemos, é que o pobo máis que escoitalo hai que selo, é dicir, hai que participar do pobo, hai que vivilo, non pode ser que as persoas, unha vez que collen determinados cargos ou están en determinadas cúpulas, pois se olviden de onde veñen, si é que veñen do pobo, pode ver que non pode ser alguén que non veña de aí, pero bueno, todo Dios naceu dunha mai deste país ou doutro, pero que está aquí. Entón, eu creo que iso é o fundamental, o non perder a distancia, non? E eu que si non estou de acordo é que as propostas ou que a maneira de ver as cousas das diferentes organizacións políticas sexa a mesma. Non digo que non haxa puntos de encontro. En todos os temas teremos puntos de encontro. E dunha escala do 1 ao 10, pois en algún tema só somos capaces de chegar ao 2 e noutros somos capaces de chegar ao 8. E iso é o que temos que ser capaces de acordar e de plasmar para dar alternativas fiables e, por tanto, para manter a esperanza á xente, non? Pero non é fácil, e non é fácil porque, bueno, pois aquí María Xosé, por exemplo, falaba que a contradición é dereita-esquerda. Ben, desde o ámbito do nacionalismo eu identifícome con iso.
Para min a contradición maior en este país sigue sendo aínda hoxe a cuestión identitaria. E hai organizacións políticas que non asumen que están en un país diferente. Non digo María Xosé, que creo que o ten bastante claro. Pero, e entón resulta pois moi complicado ás veces chegar a ese tipo de acordos porque esa deriva está en todos os ámbitos e en todos os temas, non? De todos modos, a vontade, a lealdade e as ganas de chegar a acordos poden e teñen capacidade para superar todo iso. Eu asumo o que dice Marilar Alexandre, que decía, cando eu falaba de feminizar a política, non decía de poñer mulleres, que creo que ademais dixen que estou en contra deso, porque incluso eu personalmente teño que reconocer que durante algún tempo me sentín utilizada desde ese punto de vista, e por tanto, non, pero sí comparto, e creo que como movemento feminista, que temos unha maneira diferente de ver e de facer as cousas, e que esa maneira diferente de ver e de facer as cousas que temos as mulleres aportaría un valor engadido á política sin lugar a dúbidas. Eu quería retomar, porque, bueno, creo que o da demografía que está claro e que estamos totalmente de acordo, e que hai políticas que se emprenden en algúns países que se poden, o sea, que podemos imitar. E eu que, por cousas de traballo, tiven que dar cursos de doutoramento 2 veces en Noruega, pois sorprendeume que a xente que lle estaba dando, que era xente nova, o alumnado, xente que estaba facendo a tese, como as miñas e os meus de aquí, pois empezabas a falar e decía, teño 3 fillos, teño 2 fillos, tal. Por que? Porque as políticas en Escandinavia, nese sentido, son distintas, porque esta xente ten un traballo adecuado e porque hai garderías. Non vou insistir, pero, bueno, creo que estamos de acordo. Quería retomar a outra pregunta, porque eu sí creo que é algo que sería novidoso e sí que creo que poderíamos propoñer, que antes das eleccións, a ver, porque é obvio que si despois das eleccións entre o PSDG, en Marea, si é que en Marea chega aquí as eleccións, e o BNG, teñen máis deputados que o PP. Bueno, é así, en fin, que o PP, pois que se van poñer de acordo para gobernar. Pero creo que para que ocorra iso, isto é algo interactivo. Para que ocorra iso, eu creo que o que estaría ben, e sería un paso, o que propón o compañeiro, que, por exemplo, se faga un acordo de uns puntos mínimos que faga explícito diante da poboación, que faga explícito, é dicir, si temos maioría, e eu non son nada partidaria dos decálogos, o decálogo é outra cosa de todo pirolos, que se baixou por aí Moisés, o tartamudo da zarza ardendo que lle deu Deus, que era outro que tal. E o das mulleres, pois son os de 9 en 9. Entón, eu propoño 9, pero me dá igual. Se non son capaces de poñerse de acordo nada máis que en 5 cousas, pois vale, que se poñan de acordo en 5. E non vamos a falar do que pode haber unha diferenza, como pode ser o millor, pois, eu que sei, a cuestión federal, co que eu estaría de acordo, pero que o mellor pois outra BNG ou algunha forza nacionalista quere poñer outra cosa, sino buscar 5, 6, xa digo, a mí o de 9 me encanta, 9 puntos grandes nos que digamos, estamos de acordo, estes partidos, si temos a maioría suficiente no Parlamento, imos levar isto a cabo. Entón, pois eu, sinceramente, creo que eso sería novo, que eu lembro bastante, porque teño moi boa memoria de moitos anos, que eu lembre nunca ocorreu iso. Pois eu propoño isto aquí, non está Luis Villares, que é un dos que manda nun dos espazos, entón, xa yo direi despois, e mandarei un WhatsApp. Pero eu creo que si estades de acordo, que sería unha boa idea. E iso sería un exercicio de humildade, recoñecer, non, o PSDG só non vai gobernar como única forza. O BNG non vai gobernar como única forza, o En Marea non vai gobernar como única forza. Se o conseguen, o conseguirán as tres. E entón, creo que iso
A ver, a xente normal nos encantaría. Aos das cúpulas dos partidos, pois o mellor non. Son unha cousa. As primeiras eleccións que están á vista son as europeas e as municipais. Eu creo que para aí non chegamos e son dinámicas moi diferentes. Eu creo que todo o tempo... Si, non, digo por deixar claro que eu tamén cando falaba estaba a falar... Si, estaba falando sempre pensando nun horizonte de Galicia autonómico, porque outro me parece de entrada inabordable, xa para ser moi sincera, xa non son unha cuestión de tempo, moito terían que mudar as cousas, pero se de cara a unhas autonómicas acontece un milagre semellante a este, sería probable que noutras municipais posteriores, unha vez creada unha dinámica, quen sabe. Pero bueno, eu creo que o vexo moi difícil, francamente. Perdona. Sí, no, bueno, eu simplemente quería puntualizar que efectivamente eso que ti dices o viñamos a propoñer ás tres en realidade, porque bueno, pois eu falaba da necesidade de chegar a acordos previo e mesmo que figuraran nos programas electorais das diferentes opcións políticas. E vamos a ver, en canto ao que dice ahora María Xosé das diferentes eleccións. Bueno, as europeas xa é outro contexto, pero ollo, as europeas é outro contexto en relación co PSOE, pero mellor non en relación con En Marea e o Bloque Nacionalista Galego. Efectivamente. E por outro lado, as municipais, eu creo que aí é onde máis fácil resulta chegar a este tipo de acordos, porque é onde se plasman, polo menos en moitos concellos, xa sacamos as cidades o mellor ou grandes, pero en moitos concellos sí creo que é moi posible e creo que efectivamente supón unha dinámica diferente, en donde, bueno, o que decía aquel programa, pois analizar o programa antes de editar os programas, para que despois o collen os programas. Mirade, como empezamos con 40 minutos de retraso, podemos alongarnos ata 7, que quedan 6 minutos, porque estaba previsto comezar ás menos cuarto, tampouco nos pasamos tanto. Hai outra palabra máis, quería eu tamén facer un apunte de demografía. Algúnha palabra máis, aparte de Cristina? Vale, 2 palabras e a miña moi breve. O tema de sabedes que nesta legislatura pois o Partido Popular, a Xunta, activou o Observatorio Galego pois demográfico, no que En Marea, aparte de participar como grupo parlamentario, pois tamén levamos a persoas expertas, 2 delas están 3, porque está Pepe Constenla, Manuel e Ana Luisa, que participaron nos grupos de traballo, co obxectivo teórico do que dicides, non? Xuntar a persoas expertas de toda a sociedade civil, de distintos eidos, para traballar nunhas liñas comuns. Que sucede? Que evidentemente o que nos atopamos, sobre todo quen máis traballou directamente, que a vontade do PP é simplemente buscar un esquema prefixado que ten de... Eu creo que queren propoñer, antes de que remate este ano, facer unha lei de impulso demográfico, xa figuradevos o horrible do nome, lei de impulso demográfico, e que non entenden que, como dicía Ana Luisa nun artigo, aquí hai que falar de territorio, sobre todo, de distribución da poboación do territorio, de que a xente de por que emigra, non entenderon a necesidade de crear un grupo específico de emprego, cando a precariedade laboral neste país é esencial para entender por que non hai un impulso demográfico real. Entón, pois, moito nos tememos que esta legislatura pois vai ir polo camiño da propaganda nese sentido, pero igual pode ser unha ocasión para que as forzas da oposición nos poñamos un pouco de acordo nesas conclusións que virán agora, a partir de setembro, nesa segunda fase de traballo do Observatorio Demográfico. Poderíamos darlle unha pensada de buscar aí uns puntos de acordo. Xa teño, grazas. Bueno, eu solo facer unha reflexión, en parte falabas agora deso, Paula, é que eu penso que tiñamos que plantexarnos, porque falamos do que os nosos mozos teñen que marchar, estamos dicindo, están chegando moita xente a traballar aquí, os de aquí se van e ven a xente de fora aquí. Eso non é que non queremos para os nosos fillos o que lles damos nós aos inmigrantes. O deixo aí para que nos facer unha reflexión entre todos. Outra cousiña, comparto moito todo o que dixeches agora, Marilar e Teresa, pero as cousas fáciles nin
non se consigue case nada con elas. O difícil é chegar a acordos. É moi difícil. O que nos fai falta é traballalos. É o que temos que facer entre todos, traballar para chegar aos acordos, non só cos de fora, sino cos de dentro tamén. Por ali había outra pregunta. Sí. Estou de acordo en líneas xerais que decides. En canto ao feminismo, que dicir a min, personalmente, eu levo loitando polo feminismo por moitos anos, ora, a mí non me interesa unha muller que sea jefa de Estado como Merkel, Theresa May, ou la halcón Hillary Clinton, verdad? Que fai unhas políticas determinadas como fan os homes, defendendo un interese. A mí me interesa que o feminismo sea de clase. Cando no hotel Baía de Vigo despiden a 23 mulleres dunha tacada, e na solidaridade ali solo prácticamente estamos homes. Eu me fago esa pregunta, porque podemos manifestarnos na rúa dereito ao feminismo, etc., etc., que é un avance social, pero a mí personalmente o que me interesa é o feminismo de clase, porque iso crea clase e solidaridade. Eu estou de acordo no que decides que habría que buscar términos globales de coincidencia, pero eu deixo unha pregunta en riba da mesa. As tres que estades aí, que non representades a forzas políticas, pero representades sensibilidades políticas, estades de acordo as tres que hai que construir un Estado republicano, sea confederal, federal, non sei que? Estamos de acordo? Porque agora está en riba da mesa investigar o que foi o xefe do Estado durante unha chea de anos, e parece que non. Segundo, estamos dispuestos a permanecer na OTAN, as tres personalmente, e tres, estamos dispuestos a permanecer nunha estrutura que é a Comunidade Económica Europea, onde nos quita soberanía. O deixo aí. Só vos queda un minuto para responder, así que o reto é bastante. No, a ver, é que estábamos centrándonos, eu polo menos, e creo que as tres, en falar de Galicia e cara ao que podían ser as eleccións autonómicas, aínda que non son as primeiras que veñen. Eu, claro, naturalmente, eu creo que somos republicanas, as tres, xa respondo polas tres, pero eso eu creo que entre Urdangarín e Corina, cun pouco de sorte, non la apañan, e xa, para as próximas, xa hai república. Entón, xa, claro que sí, efectivamente, pero quero dicir que eso non é estrictamente do ámbito de Galicia, era un pouco por ese sentido. E da OTAN, bueno, supoño que eso non vai vai máis ben por Mario Soporteiro. Hai un pouco menos, que eu sei que están contra a OTAN tamén, hai pouco menos dun ano deronme un premio en Vigo, Galegas Destacadas, non sei que, e era o alcalde o que entregaba, e entonces eu, que traballei en Vigo moitos anos, como sabe ela, fixeme galega en Vigo, fixen un repaso de persoas que foran alumnas miñas en Vigo, e que, por certo, empecé por ela. E había outras persoas moi famosas, como Julián Hernández ou Carlos Aymerich, e tal. E entón, tamén do que eu fixera, pois crear a Asociación de Veciños do Calvario, tal, e o último que fixen, porque foi o ano que marchei xa, pois foi participar no mitin contra a OTAN, que foi un mitin impresionante no pabillón das Travesas, no que creo que foi unha única muller que falou, se cadra me equivoco, porque además teño fotos, porque hai moitas cousas desas non teño fotos, pero aí había unha amiga que estaba facendo fotos. E entón Abel Caballero, cando acabou, tocaba yo falar a él, e entón dixo, bueno, con Marilar estiven en todas as loitas, tal, veciñal, non sei que, bueno, menos no da OTAN. Entón, pois, a ver, hai que sair da OTAN, pero ao mellor a OTAN tamén nos fai o traballo Trump, como outro está facendo Corina e Urdangarín. Ao mellor nos fai o traballo Trump e se carga a OTAN. Bueno, se aínda dudas que eu son republicana, é que tes un problema de audición. A cuestión do feminismo de clase dá para moito falar. Non dá tempo, nos plantexas isto moi tarde. As outras cuestións eu devolvo chas a ti tamén, porque ao final estamos falando de cuestións de opinión personal. É evidente que eu pertenzo a un partido, inda que estou como na masonería, estou dorminte, pero sigo tendo, evidentemente, unha trayectoria que non vou nin a negar nin a rexeitar. Pero ao mellor eu vou un pouco máis adiante, pois porque teño máis tempo para ler,
ou para participar en tertulias. Me parece que é irrelevante, sobre todo porque neste momento non temos moito que facer en Galicia, mais eu penso que hai que repensar todo o que ten que ver con bases, todo o que ten que ver o tema da seguridade é unha cuestión da que podemos decir estamos en contra da OTAN, sí, alternativa á OTAN eu non teño, a OTAN non me gusta nada, eu son pacifista na miña casa. Si mañán ven alguén con un misil e me di que vai caer sobre Vigo, digo, onde está a OTAN, por favor? Digo eu, non sei. É igual que tamén son pacifista, pero se me din que en Bazán non se poden construir as fragatas de guerra que van ir a non sei donde, que eu digo, e eu digo os meus artigos, logo sempre hai alguén que me di, oye, pero son postos de traballo de Galicia. Entón, hai temas que son moito máis vidriosos, que hai que falalos con máis seriedade, e o mellor eu me atrevería a darte unha resposta logo dunha reflexión máis a caída. Evidentemente, é moito máis fácil e cómodo para min decir que OTAN fora. Pero, sinceramente, creo que por responsabilidade teria que dicir que a cuestión da seguridade mundial non a vamos resolver nesta tertulia. Pero, bueno, unha pregunta provocadora, está ben, conseguíchelo. Unha aperta, que nos coñecemos hai anos. Bueno, eu sería solo puntualizar unha cuestión en relación co que decías ti, Paula, da demografía e a posición do Partido Popular. Eu non creo que non é que non se enteren das cousas. Eu creo que teñeno moi claro. O que pasa é que teñen claro tamén as directrices que a eles lles interesa. Desde logo non lles interesa para nada que este país recupere capacidade productiva, que recupere capacidade económica, que recupere nada, non? E con respecto ao que decía a compañeira, pois eu estou de acordo, é dicir, o difícil é chegar a acordos, pero se non se intenta tampouco se consigue, non? E os acordos, pois, o mellor hoxe chegase a pouco e mañá chegase a moito máis. Para min é moi importante a lealdade. Quero decir que de pouco vale chegar a acordos se despois de unha parte ou de outra se bombardean, ou se fai para que non tiren para diante, aínda que eso se apañe parecendo que quen o fai e quen dispara é un francotirador que ven de fora, non? Entonces, bueno, eu sei que efectivamente hai moitos atrancos polo medio, pero que hai que intentar, non? Bueno, xa, como suporedes, non hai pausa para o café, imos entrar xa directamente na seguinte mesa, entrarán Xoana Mortagua, Xosé Manuel Beiras e moderará a Sara Torreiro, así que quedade por aquí. María Xosé. Somos fantásticas, non estamos, que tamén. Como las cantantes de orquesta te tocan estas... Sí, no estoy...
facemos un striptease ou... Está funcionando, non ves que se siente? Bueno. E ti non tes deste chirimbolo? E ela? Ah, menos mal, senón sería discriminación. Ai, Hola. O vaso está ben, pero sin agua non me vale para nada. Que o vaso está moi ben, pero sin auga non me sirve, porque o cristal non é bebible. O vidrio. Ostras, como son estos, eh? Se digo unha inconveniencia, vai resultar que se siente por todas partes. Por toda parte. Nada de sussurrar. Ben, pois imos coa derradeira mesa de hoxe, que é sobre conciliar activismo e traballo institucional. Cando unha fala de institucións ou de institucionalidade, non? Pois parece que a palabra a asociamos xa mentalmente a gobernar o que hai, non? A gobernar as cousas reais, o que existe, non? No caso do Estado español ou no caso galego, igual tamén podemos relacionar esa institucionalidade pois cunha carta magna obsoleta, non? Que exerce de corsé, e mesmo, por que non, que a institucionalidade está ligada a ideas moito máis conservadoras que de ruptura. En todo caso, semella que cada vez máis hai unha demanda da cidadanía de rachar con ese statu quo, non? Non me atrevería a dicir que a consecución da democracia formal é pouca cousa, pero é preciso traballar todos os días desde as rúas para traducila nunha democracia real, para demandar a esas institucións esa ruptura da casca do conservadurismo. E aí precisamente onde entra o activismo. Cada vez máis o cambio social ocorre fora do control dos partidos, a través do conflito e tamén da apertura de debates públicos, non? Un caso claro, falábano antes na mesa de antes, pois é o movemento feminista, non? Que no caso do Estado español tivo un pulo extraordinario e no caso galego é unha causa cunha forza bestial. E se queremos tamén máis preto, pois temos o caso da mina de Touro, ou antes da mina de Touro, Corcoesto, non? Sobre este principio, reflexionaba nun artigo non hai moito Joan Subirats, e dicía que as novas organizacións xurdidas tras os ciclos electorais recentes, como Podemos, as Mareas ou os Comúns, queren gobernar coa xente desde dentro e fora das institucións. Isto exixe entender que as dinámicas sociais son e deben seguir sendo autónomas, e aínda que queiras gobernar no nome desas persoas ou representar os seus intereses, a súa identidade é específica, é propia. É dicir, represéntase tendo en fronte aos movementos, aos colectivos, as persoas que se autoorganizan por defender causas concretas e que non queren verse disoltas nunha representación incondicional. Sobre todos estes vericuetos do traballo político e o activismo van reflexionar Joana Mortagua e Xosé Manuel Beiras. A primeira que vos vai falar é Joana Mortagua, que é deputada do Bloco de Esquerda, licenciada en Relacións Internacionais. Ela sabe moi ben do que falamos porque estivo no activismo social desde a adolescencia, na Asociación Xustiza e Paz en Coimbra, unha organización na defensa dos dereitos humanos e das mulleres. Tamén desenvolveu o activismo estudantil embarcándose na loita contra Boloña. É todo un orgullo que participe na Unitaria para falarnos desta experiencia de cambio no país veciño. Como dicía, siniestro total, menos mal que nos queda Portugal.
Quanto tempo? Então, boa tarde a todas e todos. Eu queria agradecer muito o convite para estar aqui, conversar um bocadinho. Eu não estou a contar chegar ao limite do meu tempo, porque trouxe este papel e aqui o meu amigo José Manuel tem um tratado pronto para vos explanar, e por isso eu vou deixar-lhe o resto do meu tempo para ele poder desenvolver o tratado que trouxe, brilhante com certeza, como todas as suas intervenções. Nós há bocadinho estávamos lá fora a falar sobre os fetichismos da esquerda. E há alguns temas que são particularmente propícios à fetichização na esquerda. Um deles é precisamente este, o papel da rua e o papel do Parlamento. E o que eu tentei fazer foi não uma análise concreta da realidade que é vossa e que, naturalmente, o Beiras terá mais propriedade do que eu para analisar, mas tentar ver um bocadinho do ponto de vista, digamos que teórico, histórico, muito simplificado, como é que os revolucionários, como é que os socialistas, como é que os movimentos de ruptura que se reivindicam do socialismo enquadram a sua participação nos parlamentos e nas instituições. E se nós compreendermos ou tivermos isso como uma questão de princípio, então, a partir daí, o resto é gestão tática. E é um bocadinho essa a conclusão que eu quero chegar. Mas há, até chegar a essa conclusão, um princípio que eu acho que os partidos comunistas ao longo da história sempre seguiram, que é uma análise leninista do papel da participação dos partidos comunistas nos parlamentos. E da importância do papel da participação dos revolucionários nos parlamentos no combate à burguesia e para a acumulação de forças da esquerda. E isso sempre foi identificado. Até, e Lenin reconhecia essa possibilidade até fora de regimes democráticos, e historicamente não havia as democracias liberais como nós temos hoje, mas porque se reconhecia que na acumulação de forças era essencial essa participação, e ela permitia, entre outras coisas, a identificação de protagonistas, a identificação de lideranças, a identificação de quadros, a preparação de quadros e, portanto, até de uma perspectiva de sobrevivência e futuro da organização, e até uma perspectiva de estratégia de acumulação de forças, essa participação no Parlamento era importante e, portanto, seria um infantilismo negar esse papel. E essa tem sido a perspectiva dos partidos revolucionários que se reivindicam do socialismo, e foi mais ou menos assim que se posicionaram os partidos tradicionais até hoje. Nos últimos tempos têm surgido perspectivas um bocadinho diferentes. Houve uma ressurgência de movimentos que eu, para simplificar, diria anarcopopulistas, se bem que eu acho que a palavra, o conceito populista é utilizado erradamente hoje, mas ele foi apropriado e, portanto, já não vale a pena nós estarmos a discuti-lo, mas o ressurgimento destes movimentos anarcopopulistas, para simplificar, que têm, assim como resumo, no fundo o que eles têm em comum é estarem indignados. Os indignados, todo o tipo de indignados, e que são muito fruto do nosso tempo e são fruto da degradação das democracias liberais, não por via dos direitos democráticos, mas por via do capitalismo.
Há esta tendência nos indignados para muitas vezes confundirem regime democrático com capitalismo e atribuírem à democracia os erros, os falhanços, todas as dificuldades que são geradas, na verdade, pelo capitalismo. Neste bolo de indignados, é natural, ou melhor, nestas democracias liberais, é natural que surjam estas ondas de indignados, por um lado, pela degradação destas democracias, muitas vezes às mãos da corrupção, e nós temos no Estado espanhol e no governo do PP um belíssimo exemplo de como uma democracia se pode degradar às custas da corrupção e, portanto, o crescimento da corrupção, da promiscuidade entre interesses privados e interesses públicos, tudo isso vai criando, obviamente, um desencanto com a democracia, com a ideia de que são todos iguais. Esse desencanto acaba por corresponder, nos tempos que correm, a um movimento poderosíssimo de ataque das elites financeiras, de ataque do capital, a que correspondeu todo o período da austeridade e, portanto, há um desencanto com os sistemas democráticos que corresponde a um ataque fortíssimo do ponto de vista dos ataques dos direitos económicos, dos direitos sociais, das liberdades, um ataque conservador, e isso gera naturalmente indignação. Noutros casos, essa indignação decorre da degenerescência destas democracias liberais para caricaturas de democracia, como é o caso da Rússia, ou da Hungria, ou da Turquia, em que se vão criando sistemas paraditatoriais, ainda que formalmente existam eleições, ou ainda que formalmente existam sistemas democráticos. E as respostas a esta indignação traduziram-se em dois tipos de onda, não é? Os chamados partidos das manifes, que são os partidos das manifestações, os partidos que surgem a partir de movimentos de indignação, de movimentos de insubordinação com a política tradicional, com a política fóssil. São partidos que se inspiram nos movimentos de massas e, ao mesmo tempo, surgiram também movimentos autonomistas que não querem nada com partidos, que rejeitam a participação na política institucional, que se querem afirmar apenas como movimentos fora do sistema e contra o sistema, e ambos existem num largo espectro político que vai do anarquismo à social-democracia. Ou seja, esta onda de indignação que gerou movimentos e partidos fora do espectro tradicional, que têm novas formas de olhar para esta relação entre institucionalismo e movimentos de massas. Eles não são, não são obrigatoriamente, do ponto de vista ideológico, partidos mais à esquerda do que os partidos comunistas tradicionais. Eles posicionam-se, têm eu não quero ser ofensiva, porque nestas coisas às vezes há uma tendência, há uma possibilidade de o fazer, mas posicionam-se esteticamente na rua. E isso pode ou não corresponder a uma questão ideológica ou política. No Bloco de Esquerda, que é uma experiência interessante porque é um partido que é herdeiro de movimentos de esquerda com tradições completamente diferentes. A UDP, que era muito mais próxima dos partidos tradicionais comunistas, leninistas, que tem essa origem já muito mitigada nas reflexões que foi fazendo, mas tem essa origem. E o PSR, que é um partido trotskista, com todas as características que nós conhecemos dos partidos da Quarta Internacional, com visões sobre a organização e sobre a forma de intervenção muito diferentes daqueles que existiam na UDP, e surge um partido novo, com dinâmicas diferentes e únicas naquilo que era o panorama político português no início do século XXI, que é quando nasceu o Bloco de Esquerda. E nasceu com uma perspectiva muito clara, que é
ter um pé na rua e ter um pé no Parlamento. E não ter dúvidas, nem vergonhas, nem tabus sobre esta importância de ter um pé na rua e um pé no Parlamento. E, em cada momento, gerir taticamente aquilo que é, na relação social e na relação de forças, mais benéfico, do ponto de vista da acumulação de forças. Porque tanto há refluxo no Parlamento, como há refluxo no movimento social. Nós tivemos momentos de maiorias absolutas, de ataques brutais aos direitos, em que foi os movimentos de rua que marcaram. E o Parlamento não marcava nada. Era uma maioria absoluta, nós estávamos no Parlamento, era importante estarmos... Um bocadinho de feedback, não é? Era importante estarmos no Parlamento para mostrar aos nossos aquilo que eram as nossas propostas, é um palco, é sempre um palco, mas o Parlamento, do ponto de vista da alteração da relação de forças, riscava muito pouco. O que riscava eram os movimentos de rua que conseguiram juntar milhares e milhares e centenas de milhares de pessoas. Foi um momento de acumulação de forças na rua, em que o Parlamento era uma voz disso. Ou podemos ter momentos como aquele que estamos a viver agora, em que, por virtude das circunstâncias que deram origem à chamada geringonça, o país está a ser governado a partir do Parlamento. Porque, por muito que haja um governo, é um governo minoritário que é sustentado no Parlamento. E as atenções do país estão voltadas para os deputados e para a estabilidade da maioria parlamentar e para os limites da maioria parlamentar. E isso isso redobra as atenções no Parlamento e faz com que haja um potencial de diálogo de massas e de acumulação de forças que é brutal e que não existia no tempo da maioria absoluta do PS ou até no tempo da Troika. Mantendo sempre uma verdade que é cada vez mais factual. E digo cada vez mais porque a ideia de que o Parlamento ou a participação nas instituições serve para criar lideranças mantém-se absolutamente correta, com a novidade face ao tempo de Lenin que a sociedade mediatizada ao nível que está a nossa projeta essas lideranças muito mediatizadas, que se mediatizam na ofensiva contra os poderes, portanto, mediatizam-se na ofensiva contra os poderosos e servem depois de exemplo na luta da rua. Não há uma separação com a mediatização destas lideranças que se vão criando na participação das instituições, há uma criação de referências para a luta de rua que também é muito importante e muito rapidamente elas se criam. Nós tivemos um exemplo brutal disso em Portugal durante o período da Troika, com uma deputada do Bloco de Esquerda, que por acaso é minha irmã gêmea, e que fez uma comissão de inquérito à falência do BES, do Banco Espírito Santo. E por essa comissão de inquérito passaram todos os banqueiros poderosos, CEOs das grandes empresas e a Mariana, que tem a minha idade, na altura tinha menos 5 ou 6 anos, portanto tinha 28 anos, mais ou menos acabada de sair da faculdade, chegou à comissão de inquérito e tratou aqueles banqueiros como o povo achava que eles deviam ser tratados por terem levado o país à ruína. E, portanto, traduziu a raiva e a indignação popular no Parlamento. E, a partir daí, ela transformou-se numa estrela da política portuguesa e numa referência à esquerda. E não nos enganemos sobre a importância de ter essas referências mediáticas no mundo que é aquele que existe, e não nos enganemos também sobre o papel que isso depois pode ter nos movimentos, na criação de dinâmicas sociais e na importância da acumulação de forças. E, portanto, neste contexto, como sempre, mas neste contexto, sobretudo,
negar ou abdicar da participação no Parlamento é um ato para um partido, é um ato de isolamento em relação às massas e é um abdicar de um instrumento de acumulação de forças. Eu vou mais ou menos assim a terminar, porque há uma questão que também se coloca quando nós discutimos estas coisas, é se o trabalho parlamentar, se nós podemos considerar o trabalho institucional também como ativismo. E nesta perspectiva de que um partido revolucionário não abdica da sua participação nas instituições enquanto instrumento de acumulação de forças, eu não vejo razão nenhuma para que o trabalho parlamentar, para que a participação não seja considerada no quadro do ativismo. Aqui entra muito do fetichismo e da estética. Eu, no outro dia, estava numa reunião do Bloco em que nós estávamos a discutir estas matérias e estávamos a discutir a participação de deputados nos órgãos de direção e matérias estatutárias, etc. E havia um camarada que dizia quanto mais deputados participam nas direções, menos lugares há para os militantes. Eu fiquei a olhar e a perguntar, mas eu sou o quê? Nós, a partir do momento em que somos deputados, deixamos de ser militantes, perdemos o estatuto de ativista, de militante, passamos a ser uma outra coisa. Criámos ou permitimos que se criasse algum preconceito em relação à participação das instituições. Isto era um à parte sobre a forma como muitas vezes é visto. E, bom, para terminar, exatamente como comecei. Conciliar o ativismo com o trabalho institucional é, em cada contexto, uma questão tática. De leitura da realidade, da relação de forças e de compreensão daquilo que está ao nosso dispor, uma questão tática. Compreendendo que o trabalho institucional faz parte desta e é importante para a acumulação de forças e a disputa de massas. Depois há aqui uma outra questão que é como é que os partidos devem lidar com os movimentos sociais. Mas isso é todo um outro debate que nós podemos entrar na conversa. Muchas gracias, Xoana. Eduardo Galeano escribiu sobre Xosé Manuel Beiras. A primera vista parece un león, y lo es. Pero tiene la delicadeza del ciervo, la paciencia del gato, la lealtad del perro, la solidaridad de las aves que se ayudan en el vuelo, el sentido del honor del toro de Lidia que crece en el castigo, y la inteligencia de los raros hombres que dan prestigio a la condición humana. Gallego tenía que ser. Xosé Manuel Beiras foi militante, sobre todo, toda a vida das causas xustas, defensor delas. Naceu canda a Fronte Popular e é como se esta entente da esquerda deixara unha impronta na súa xenética. Estudou Dereito en Santiago de Compostela e logo trasladouse a París, onde se matriculou na Facultade de Dereito e Ciencias Sociais. Tamén pasou pola London School of Economics para ampliar os seus coñecementos. Mediuse políticamente coa dereita galega na rúa e nas institucións, activista dentro e fora do Parlamento, nun pulso sempiterno no que nunca cedeu. En el podemos exemplificar esa estrofa da Milonga para un fusilado de Jorge Cafrune que di: y sepan que solo muero si ustedes van aflojando, porque el que murió peleando vive en cada compañero. Deixo vos co Xosé Manuel Beiras. Bueno, en primeiro lugar, moi agradecido por
porque na organización destas xornadas pois puidesedes pensar que eu tiña algo que dicir que puidese ser de interés, non? Porque xa son tantos anos, tantas décadas dicindo cousas que unha fatalmente o que fai é repetirse, non? O que pasa é que aquela famosa... É um sinal de coerência. É um sinal de coerência. Non, aquilo que se decía, non, xa todo está dito, pero como ninguén escoita, haberá que repetilo, non? O que dixera André Gide nunha presentación precisamente de Le Fonds Monnayeur, dos moedeiros falsos, que un periodista tamén lle preguntou al parecido, pero usted sempre dixo que estaba todo escrito, entón como escribiu? Pois como case que ninguén le hai que volver a escribir. Bueno, primeiro, dito isto, ao meu agradecemento, tamén os meus parabéns a organización destas xornadas, que teñen unha densidade moi grande, non? Polo que puden ver no programa, aínda que eu, por razóns persoais, non puidese asistir ás xornadas esta mañán, nin de agora, veño un pouco xusto para isto. Primeiro, quero dicir que eu concordo plenamente con todo o que acaba de decir Joana, non? O que concordo plenamente e que ademais o que ela di é absolutamente coincidente coa idea que eu teño do que é o Bloco de Esquerda en canto constructo, non? En canto maneira de entender a conexión entre a ciudadanía do común, as clases populares, as clases subalternas, as clases explotadas, por unha banda, como conxunto, coa instancia política, como diría Gramsci, coa sociedade política, non? Sociedade civil, sociedade política, no contexto histórico no que está a desenvolver o seu labor, no que naceu o Bloco de Esquerda, no que está a desenvolver o seu labor, con quen eu teño moitos vencellos xa dende antes, dende cando era o UDP, con Luis Facenda, con toda aquela xente, incluso fixéramos co BNG e o Bloco de Esquerdas, a raíz do famoso Tratado de Maastricht, daquel desastre, fixéramos un foro en Belén, non Belén do Pará, do Brasil, sino en Belén de Lisboa, a frente por frente dos Jerónimos, pois unhas xornadas sobre a diagnose e a prognose do que significaba o Tratado de Maastricht entre o BNG e o UDP, e onde eu, cada vez que releo as ponencias básicas, a min corresponderame facer polo BNG a da diagnose económica, etc., e a Carlos Marx a política, foron proféticas, non? Se non fixese algo de caso daquela, cando a Izquierda Unida decía, falaba do déficit democrático, decía que déficit democrático na Unión Europea está patas arriba, como diría don Carlos Marx, por suposto, e habría que poñelo de pé. Pero vamos a entrar en materia. Dito isto, que por lo tanto concordo, se cadra tería que facer algunhas matizacións respecto do que ela di que o traballo nas institucións tamén é unha forma de activismo, que o é, pero son como se fan. Pero vou empezar sentando, porque non teño ningún tratado. Isto que pasa é que a miña idade, pois, o pensamento vai producindo depósitos como os níveis dos depósitos arqueolóxicos, non? Dende o Pleistoceno hasta a última glaciación, e van quedando aí. Pero non vou utilizar en absoluto todo o que aparece que teño aquí. 3 postulados rotundos para facilitar despois o debate, o coloquio. O primeiro postulado é que o considero indispensable distinguir, cando se fala de esquerda, entre a esquerda social e a esquerda política. É que sempre há dinámicas da dialéctica social, sexa a dialéctica de clases, entre grupos de clases, sexa a dialéctica de confrontacións ideolóxicas, de conviccións, sexa en dialécticas de fenómenos culturais, sexa en dialécticas de conxuntos de comunidades que constitúan étnicas ou nacionais, etc., dase na sociedade civil. E aí onde se elucida, no seu caso, o desenlace nunha forma de hexemonía, no sentido tamén de Gramsci.
E entón, cando eso funciona correctamente na proxección na sociedade política, por tanto, na política institucional, nas institucións, pois entón eso que proxecta é o que acontece como dinámica da sociedade civil. Se non hai esa dinámica da sociedade civil, pois as institucións políticas están mortas. Precisamente, un dos problemas é cando o divorcio entre a sociedade política e a sociedade civil chega a un degrau de paroxismo, entón, evidentemente, as institucións non valen para nada. E unha das formas en que regímenes como o portugués na etapa de xemonía da dereita con maiorías absolutas, o IQ, dende o segundo mandato do Aznarato español, como chamaba Josué San Pedro, non? Aznar convertiu España nun aznarato, como se fosse un califato, non? Con Aznar, segunda legislatura, pois reinventou o partido único, non? Que consiste, naturalmente, que en vez de abolir todos os demais partidos, tendo maioría absoluta, todos os cidadáns que votaron a outras opcións poden espernexar no Parlamento, poden berrar, poden protestar, pero non vale para nada porque non hai ningunha iniciativa que sexa aprobada se non lo decide quen ten o monopolio do poder e, por lo tanto, esa maioría. Cousa que nos padecimos, por exemplo, que a Alternativa Galega da Esquerda, durante a legislatura do 2012 a 2016, isto con baixo a bota de o que eu chamo frijol, porque como se dice en castellano, frijol. Entón non é frijol, é frijol. Ese é un primeiro postulado. Por lo tanto, esa diferenciación é absolutamente indispensable. Precisamente as forzas políticas, os partidos, sobre todo os partidos de esquerda, no sentido propio, por lo tanto, os partidos que non están ao servicio de quen hexemoniza o poder social e o poder económico, e que ten testaferros que cumpren simplemente as súas consignas e que, se é necesario, deciden gobernar contra a maioría social impunemente, como pasaba en Portugal, afortunadamente agora non, pero bueno, é como pasou até hai un mes e pico dende o 2011 no Estado español e antes con Aznar, pois entón evidentemente aí esa creba xenera un divorcio e se de alguma maneira se pode falar de unhas formalidades democráticas nun regime político que teña como sustrato un modo de produción capitalista que é incompatible absolutamente con a democracia propiamente dicha, porque, por exemplo, como pode ser democrática o funcionamento da sociedade se a empresa funciona dunha maneira autoritaria e non como maneira democrática. Se as empresas fosen gobernadas por soviets, por consellos de obreiros, que é o que significaba soviet, na revolución bolchevique, pois sería distinto, pero non é así. Entón, claro, cando se produce esa creba absoluta, entón, ese divorcio ten dous tipos de desenlace. Ou un camiño definitivamente cara ao totalitarismo, máis ou menos en variacións diversas, que é o que estaba pasando dende 2011 no goberno das Cortes Españolas, verdad? E por eso, precisamente, pois utilizaban o Poder Judicial para resolver as cousas a base de mamporrazo, ou un proceso revolucionario no sentido propio, que non ten por que ser unha revolución ao estilo da bolchevique ou ao estilo da chinesa, pero sí, un proceso revolucionario, un proceso de mutación en profundidade. Ben, ese é o primeiro postulado. O segundo postulado é que dentro do escenario do que é o ámbito do Estado español, para entender a dialéctica política non abonda con o sistema de coordenadas que é o habitual en calquera dos países occidentais usuais, vamos, por exemplo, en Francia ou en Alemania, na República Federal Alemana, etc., que é o sistema de coordenadas que é o eixo dereita-esquerda, non? Porque hai outro eixo de coordenadas, o sea, o eixo dereita-esquerda expresa en rigor unha contradición antagónica que é a contradición de clase. Por tanto, a loita de clases, para falar sin autocensuras, non? Porque tamén cando a esquerda empezou a autocensurarse, decir que a loita de clases non estaba bien visto, pois entonces evidentemente o que fixo facilitar que a dereita se apropiase dos significantes da esquerda, pero vaciados do contido da esquerda e dando un significado antitético do que significaban realmente. Por exemplo, liberdade, ou por exemplo en Galicia, liberdade de idioma. Podes escoger o que quieras, porque naturalmente eso é como unha barra americana en onde escolles un whisky ou un vodka ou simplemente unha Coca-Cola.
Entonces, hai outro eixo de coordenadas que é outra contradicción antagónica a cuestións nacionais. Dado que o Estado español non é o resultado nin ao construto feito por unha sola nación, no sentido sociopolítico, unha realidade sociopolítica e sociocultural, senón que a imposición dunha das nacións ou unha realidade sobre as demais, subxugándoas, por lo tanto, tampouco se fixo mediante o método que sería coherente cando é unha realidade plurinacional nun ámbito estatal, que é a negociación, o acordo, e no seu caso, un FEDUS, FEDUS que é a raíz de federal, e, por lo tanto, un pacto federal ou confederal, onde cada suxeto de soberanía tomase as súas decisións, se quería irse por libre, e se quería acordar unha estructura federal-confederal, pois aí estábamos. Non se fixo así, e de aí ven o problema. Por lo tanto, nunca se pode entender a política no Estado español, sobre todo a política institucional, se non se ten en conta eso. E o que estuvo acontecendo dende o chamado fenómeno do problema catalán, ou o que siga acontecendo agora, en que non hai agallas por parte do novo goberno para tomar as decisións que teria que tomar para redimirse de ter sido cómplice da aplicación do 155, ademais do 135 antes, porque o 135, cando se reformou, o que fixo foi abolir a soberanía das Cortes Españolas, porque se poñen como prioridade que para facer os orzamentos primeiro tens que atender os buratos negros creados pola plutocracia financiera, non estás cumplindo aquilo da soberanía que ten para decidir o sistema tributario en función do que corresponde e un sistema orzamentario para atender as necesidades cidadás e endebedarse no que faga falta sin que para as necesidades. Se antes deso tenes que pagarle al señor, pois naturalmente estamos nun capitalismo feudal e, por tanto, o Estado español convertiuse automáticamente nun protectorado da Unión Europea. Punto. Eso non se di. E quen quera redimirse deso ten que actuar dunha maneira un pouco máis decidida e ter coraxe político. Ese é o segundo postulado. O terceiro postulado é que para as forzas políticas nacionalistas, sexa no sentido estricto ou sexa no sentido de que son forzas que asumen, respetan e, polo tanto, apoian que as nacións sin Estado, que somos suxetos políticos, temos dereito a exercerlo e apoian eso, como era, por exemplo, o acordo electoral que se fixo na alternativa da esquerda entre por unha banda nova e a FPG naquele momento, porque ainda non estaba registrada formalmente, e, por exemplo, Esquerda Unida, pois eso era o acordo. Bueno, pois as forzas nacionalistas nese sentido, ou as forzas que defenden a identidade dunha nación oprimida, polo tanto, que defenden e apoian un nacionalismo emancipador e non un nacionalismo opresor, que esa distinción que Michel Lobby fixo e dunha vez por todas debía ser entendida, pero alá por Carpeto Betonia parece que sigue sin entenderse, aparte de que, dende Carpeto Betonia, os nacionalismos periféricos pois só se teñen en conta cando eles crean problemas, e cando eles crean problemas, entonces calíbranas polo músculo e non polas neuronas, non? Por exemplo, como en Galicia temos pouco músculo, ainda que temos bastantes neuronas, en cambio, pois, Cataluña e Euskal Herria pois teñen moito máis vínculo, non digo que teñan menos neuronas, pois entonces, evidentemente, pasa o que pasa. Ben, pois, esas digo que as forzas nacionalistas e as forzas de esquerda propiamente ditas, que queren transformar o existente e non xestionar o existente, que é a gran diferencia, teñen que ter en conta que cando acceden as institucións están accedendo as institucións do inimigo. Ollo. E que nas institucións do inimigo ti non podes, dende esas mesmas institucións, transformar a sociedade se non proxectas nela o que veña catapultado dende a propia sociedade civil. E aí entra non só o activismo, senón o combate social. Por lo tanto, que é o que pasa? Pois agora vou facer... Bueno, estou me estendendo moito, pero... Vou facer telegramáticamente no ámbito do Estado español que pasa a partir de comenzos do século XXI, que o proceso de deterioro do réxime a partir da segunda etapa do Aznarato dá lugar a que ese divorcio se faga tan patente que, evidentemente, a maioría social, sobre todo as clases sociais, os sectores de clases populares máis agredidos ou máis desalienados, deronse de conta de que non lles valía para nada e tuveron que autoorganizarse e empezou o proceso de autoorganización. En ese proceso de autoorganización hai que dicir que mentras a sociedade chamada civil ou esos grupos sociais máis combativos, máis desalienados ou máis atacados e, por lo tanto, que se repuñan
pois foron capaces de plantar cara e batalla, os partidos políticos, en xeral, con moi poucas excepcións, pois estaron fora do combate. Non estaban para nada. E daí o que ocurriu foi que, por exemplo, cando en Galiza, no inverno 2002 ou 2003, acontece a catástrofe do Prestige, verdad? Bueno, eu dixen no Parlamento, estaba daquela, infortunadamente, e dixen aquilo de que esbarrullou o Estado e emerxeu a nación. Porque foi a nación, no sentido da cidadanía, a que termou do asunto, a que fixo frente ao asunto, a que evitou ou impediu que a catástrofe fose maior e a que, efectivamente, con xa a cidadanía de outras partes do Estado, de outras nacións ou de outros territorios, como se queira chamar, que, efectivamente, tamén houve solidariedade de Canadá. Bueno, pois eso significa un precedente do que logo foron as prazas do 2011, dos indignados, da indignación, desa componente moi libertario, pero máis ben moitas veces acratoide, porque unha cousa que sexa libertario e outra cousa que sexa acratoide, o libertario váleme, porque son as dúas grandes correntes dende a Revolución do 48, a marxista e a libertario anarquista, cada unha ten as súas virtudes e os seus defectos, as súas aportacións positivas e as súas deficiencias, a conjugación e combinación das dous sería perfecta, pero iso é moi difícil de facer, entón, en ese momento, empezou, non nos representan. E que pasa? Que, a partir dese momento, a cidadanía é consciente, dase de conta de que estamos nun réxime disfrazado democrático, en 1978, pero en rigor nun réxime democrático, ou oligárquico. É dicir, aí sempre menciono a Gerardo Pisarello, o brazo dereito, por decirlo así, de Ada Colau no goberno de Barcelona, pero que é un gran especialista, un gran profesor de Dereito Constitucional, que ten escrito cousas definitivas sobre isto, e que dixo que o constitucionalismo español dos que defendían a Constitución pasou a ser non un constitucionalismo democrático, sino un constitucionalismo oligárquico. E entón, ante esa situación, que pasaba? Que había que dar a batalla entre a sociedade civil e poñer, polo tanto, encarreirar en canles de vehiculización ideolóxico-política, na instancia política, na sociedade política, o que estaba na sociedade civil, o que estaba nas clases populares. As clases populares nunca foron derrotadas, as organizacións políticas, sí. Foron derrotadas porque fixeran deixación ou apoubigáranse ou desertaran da función que tiña que fazer. Falo da esquerda propiamente dita. Evidentemente, iso dá lugar á eclosión, por exemplo, do fenómeno Podemos, despois cando as europeas, etc., e abreviando, que pasa? Que iso dá lugar a que se pense que é o momento en que se pode dar a volta a correlación de forzas nas Cortes do Estado, abrir un camiño cara á ruptura democrática co réximo de restauración que eu chamo bubónica, como a peste bubónica ou borbónica, se preferides decirlo máis correctamente, e que iso podía facerse mediante un cambio de correlación de forzas nas Cortes. Pero en que desemboca ese proceso? No outono do 2016, onde a traición dos Felipe González e compañía, das consignas da chamada troika, da plutocracia internacional do IBEX 35, dice que el no es no, no, no es sí, etc., que parecía a fábula de George Orwell chamada de la granja de Animal Farm. Bien, entón, que pasa? Que iso acaba nunha derrota política, e o que dá lugar é a que, por unha banda, desactivara en gran medida a mobilización, a loita social, e, por outra banda, non se gañará a batalla na política institucional. Para min, estas son claves que temos que ter en conta. Por qué? Porque, precisamente, en Galiza, pois todo ese espacio que primeiro se expresa a través dese paso de fronteiras que significa Alternativa Galega de Esquerdas, de acabar co dogma de que hai dous mundos, o mundo do nacionalismo das forzas nacionalistas e outro, o mundo onde se xa a esquerda que non é o nacionalismo é outro mundo, me recorda a teoría dos dous mundos da socialdemocracia europea de finais do 19, que Marx decía que era unha animalada, pero que no Congreso de Gotha, a partir da de Gotha, foi para diante e acabou como acabou na Guerra do 14, e está perfectamente estudiado por Antoni Domene, que era o gran amigo e falecido catedrático de Filosofía Política na Universidade de Barcelona. Entón, a pasar esas fronteiras e intentar unhas alianzas dentro de casa, dentro de Galiza, que vayan na dirección correcta
sobre todo tendo en conta que das dous eixos de contradición nese momento o eixo dominante da contradición esquerda-dereita, porque estábamos en plena Gran Depresión e porque había un maltrato, porque había pobreza, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, había que introducir por aí a cuestión nacional en vez de aferrarse a cuestión nacional como dominante e non ter en conta que o primeiro que necesitaba a xente e que defendesen a situación agobiada e de maltrato e de exterminio en moitos casos como do campesiñado en Galicia que estaban sendo sometidas polo poder político. Bueno, entón, a experiencia foi como foi. Non foi feliz. Non foi feliz porque, precisamente, o que en cambio na sociedade estaba moi claro, porque hai que ter en conta que a cidadanía en 15 días deu máis de 200.000 votos a unha alternativa recén montada simplemente porque había unidade, e iso foi un voto, un cheque en blanco que non se cumpriu adecuadamente por os protagonistas na institución política que se chama Parlamento de Galiza, con todo o que pasou. Bueno, pois entonces precisamente, ou que máis adiante foi o de En Marea. E En Marea tamén aparece, e máis de 400.000 votos significa que esa cidadanía que sempre a consideramos que vota a fraga, que non sei que non se movi, que non protesta, que está alienada, resulta que é a cidadanía que dice aí tedes, decides que ides facer isto, idesvos unir, é o que fai falta 410.000 votos. Pero tampouco en Marea soubemos, uns e outros, pois, utilizar adecuadamente o patrimonio que se nos dera. E dai veu unha serie de problemas que aínda hoxe están en riba da mesa. E para rematar, polo tanto, unha das cousas que me parece que é fundamental é que teñamos en conta a miña convicción. A miña convicción é que as forzas políticas de esquerda a nivel de Estado español teñen metido nunha gaveta e pechado con chave o horizonte da estrategia que poña o norte do compás na creba con este réxime. Eu estou convencido que se non se muda o réxime, os graves problemas non se van a resolver, ni as cuestións nacionais, ni os problemas sociais. De acordo? Poderase poñer bismas, cataplasmas, dar aspirinas, pero con unha aspirina ti non curas unha pulmonía hoxe en día. Para iso fan falta antibióticos. Así sucesivamente. E, por outra banda, que isto, aparte deso, pois en realidade perderon en gran medida a conexión, o rol de vehiculización do combate que aínda sigue estando e que volve a rexurdir despois do outono de 16, como puxeron de manifesto as dúas grandes movilizacións de protesta e de combate, que eu decía a algún amigo, se eu fose portavoz ou diputado ou xefe de filas dunha organización de esquerda nas Cortes Españolas agora, daríame vergoña que os dous sectores sociais que están agora outra vez plantándolle cara e atacando e botando torpedos á liña de flotación do réxime sexan os dous segmentos máis vulnerables da sociedade, que son as mulleres e os vellos. Bueno, pois algo deberían facer a repaso de conciencia ás organizacións políticas que son unha cousa distinta da cidadanía que está implicada na base desas organizacións políticas. E se iso non se remedia, acabaremos atopándonos con que alguén nos dirá pola rúa non nos representas outra vez. E iso, para min, é o máis grave que podría ocurrir. Poderedes, en remato, pensar que esa miña diagnose, a miña prognose é demasiado descarnada, demasiado pesimista, pero eu prefiro poñer as cousas en vivo para que despois podamos analizalas, discutilas e entrar por o miúdo e entón traducir todas as matizacións. Cando se empeza un lenzo, o que é un boceto. E o boceto ten que dar idea do que vai ser o lenzo. E despois podes empezar a meterlle cromática, podes empezar a meterlle todo o que queiras, e entón empezan a salir os matices. Pero realmente un dibuixo é en branco e negro, de entrada. E se non é ese dibuixo, a non ser que fagas pintura abstracta, e aínda así, un bo pintor abstracto ten que saber tamén facer un bo dibuixo figurativo. Eu sei non por experiencia de amigos e amigas artistas, incluso na miña casa. Isto é todo, por lo tanto, queda aberto a partir de aí o que queirades discutir, decir ou enmendarme todas as planas posibles do mundo, e incluso as primeiras planas dos periódicos siguen sendo unha reedición do que era o xornalismo, os xornais do franquismo que ningún de nós lía porque sabíamos que dele lo había que interpretar todo ao revés do que dicían, e en esas estamos. Abrimos
ou afirmacións. A quen preguntan? Eu contaba co que aquí a protagonista do diálogo fose a Joana, que si venden de a Galiza Sur, como digo, que como se fai o que? Perdona, que non, sí. Pois que como se fai precisamente o último que acabas de propor, de que non nos volva. Como fixo sempre a esquerda na historia. Pois explico. Bueno, a primeira vez que aparecen organizacións de esquerda no sentido moderno, propiamente dito, na historia europea, é a partir da Revolución do 48, que é cando se crea a Primeira Internacional. Na Primeira Internacional onde estaban marxistas e anarquistas, aínda que logo na segunda rompen. De acordo? Por lo tanto, aquelo era a consecuencia de que houbera todo un proceso que se invocara na Revolución do 48. Pero a Revolución do 48 comenzara no 1789, e logo no 20, e logo sobre todo no 30. E, por certo, xa que estamos en Galicia, somos todos galegas e galegos, quero recordarvos unha cousa, ou dicirvos. Na obra magna de Erich Hobsbawm, que son 4 tomos, que é a historia política e sociopolítica de Europa do século XVIII, hai un volume que se chama A Idade das Revolucións, que vai precisamente de 1789 a 1848, a famosa, verdad? Bueno, pois na parte final, cando xa está falando da Revolución do 48, el di taxativamente que non foi un fenómeno dunha erupción volcánica súpeta, que era un proceso acumulativo, e que nos anos 40 había moitos síntomas que estaban emerxendo, e un dos que menciona como precedente ou prolegómeno da Revolución do 48, sabes cal é? A de 1846 de Galicia. O sea, que moitos historiadores oficiais que en Galicia pensan que o 46 foron 4 gatos tolos e era Antonín Faraldo, non sei que, resulta que don Erich Hobsbawm considera que unha das erupcións que anunciaban a erupción do 48, no confín do Finisterre que se chama Galiza, dende que chegaron os romanos. Bueno, entonces, que quero dicir con isto? Poñámonos a traballar na sociedade e fagamos un acto de humildade e un exercicio de humildade. Nós non sabemos nada. Onde eu vivo sabe máis o Ferreiro de Castrigo, que está a 100 pasos de min, o Rogelio, que aínda tal, incluso na mesma aldea, o a Neves, que aínda ten 2 vacas, e que nos vende os ovos porque tamén ten galiñas, porque son de verdad, que min, porque están vivindo todos os días. E entón, esa é de quen temos nós que aprender todos os días. Ese é o exercicio de humildade que temos que facer todos os que estamos en organizacións políticas, e non nos facemos salvo excepcións. Eso non me corresponde a min, que vou moi vello e xa non vou entrar en primeira fila. Pero estamos nunha organización que naceu precisamente para o que poñen os seus documentos fundacionais. E, por lo tanto, eu penso que iso é algo que é absolutamente indispensable facelo. Eu teño moito medo de que, a unha vez que a nivel de Estado a dinámica do proceso político nas sucesivas conxunturas foi perdendo o norte de que íbamos para a ruptura co réxime, aínda que estuvese lonxe, unha cousa é que non vayas directamente a unha operación de ruptura porque non estás coas forzas suficientes, e outra cousa é que non teñas o norte. Eu sempre poño, como a mí gustaba navegar de rapaz na ría de Vigo con un bote de vela, e sempre poñei, se quería ir de Vigo a Moaña e había norte, eu arrancaba cara a guía, e logo na guía facía unha guiñada e apuntaba as cíes, e logo apuntaba a punta da Moa, e despois a praia de Rodeiro, e acababa en Moaña. Que me vise pensaba primeiro que iba para aquí, despois que iba para Sís. Eu iba para Moaña. Pero o importante é que eu sabía que iba para Moaña e non acababa no fondo do saco da ría na illa de San Simón, ou nas Cíes. Esta é a cuestión. E é así de simple. Pero para eso fai falta humildade. E fai falta ter en conta que onde está nas institucións está porque o puxeron cidadáns que apostaron por eso. E que se debe absolutamente a esos cidadáns antes que aquel outra cousa.
E o que pasa é que estamos nun mundo, e outra vez, cito a Hobsbawm, e non é porque lle teña especialización, porque ainda creo que era tipo, pero Hobsbawm, precisamente no volume último dos 4, que é a idade dos extremos, que é a historia do século XX, dende a Guerra ao XIV até os anos 90, que é cando remata de escribir o libro, a primeira edición inglesa do ano 94, e no capítulo introductorio que fai o resume de todo o que vai vir despois, di, fíxate, ano 94, a edición, e escribe, a ver se casi literalmente me lembro, o que estamos a padecer non é só unha crise económica, unha crise social, unha crise de desigualdade. Estamos a padecer unha crise dos valores que instalaron os modernos contra frente aos antigos, por lo tanto, da Revolución Francesa en diante. É o sistema axiolóxico dos valores republicanos, para empezar, o que está en crise. E iso entraña moitísimas cousas. Os revolucionarios franceses, o bloque de esquerda, o segmento de esquerda do bloque revolucionario francés, se collen os documentos da etapa, precisamente, dende o 92 ou 94, por exemplo, rara vez falan de democracia, falan de república, sempre. Porque a república leva para allá da democracia, a democracia non leva para allá da república. A democracia tal como se entende. Entonces, o que quero decir con isto é que se hai esa crise de valores, eso impregna todo. Se hai a corrupción espantosa que ten habido no PP, non hai só no PP, e non hai só no goberno, e non é só na administración, e nas comunidades autoanémicas, como por exemplo a Jalieja, que era a serie de Fariña, parece que descubre cousas que nós sabíamos de ano, cando no ano 85 sabía que o Fernández Alborque estuvera na Luftwaffe alemana facendo prácticas, e por eso chegou a presidente da Xunta, supoño, pois isto se reunía en Milanova da Cerveira cos narcos, vamos, eso, agora sale. Bueno, pois eso non está só aí, está na magistratura, na alta magistratura. Está nas universidades, está naturalmente no IBEX 35, está na sociedade, e iso é como o xurre dunha corte das vacas. Vai deitando, e vai impregnando, e chega abaixo, onde estamos nós, os cidadanos do común. Bueno, pois iso é o primeiro que hai que combater. Como? Saneamento. Pulcritude. E, sobre todo, lealdade coa xente e non pensar que estamos por riba deles porque sabemos máis. Cando se fala de cultura política en Galicia, eu sempre agarro un cabreo monumental. Porque se dice que este país non ten cultura política, non ten o tipo de cultura política que ten un cidadán da cidade de Hamburgo. Claro. Pero xa quixera eu que moitos dirigentes políticos, moitos cargos políticos, tuveran a cultura política que xen a xente do povo, aquela que non está alienada. Porque, claro, na colonia que somos nós, a parte da alienación de clase, está a alienación colonial. Pero non vou seguir por aí, porque entón, o que sí, non che teño nin o talismán, nin a poción mágica dos contos de Asterix. Eso non. Nunca o tiven e nunca o dixen. Sempre estuve simplemente disposto a analizar cos demais, compañeiros e compañeiras, cales eran as formas, metodoloxías, e para podermos abordar o problema e para poder practicar o que eu creo que hai que facer, pero nada máis. Non son un sabio. Acabo de negarme a participar nun programa, nunha produtora para a televisión galega, pois se chamaba Os Nosos Sabios. E dixen, non son sabios. Eso é un programa que se chama así, como vou estar aí. Menuda petulancia. No como se faz, faço a mínima ideia, nenhum de nós faz. Mas há uma coisa que o Beiras disse e que é um obstáculo permanente, que é esta ideia de se eu apanho um barco e quero ir para, não sei para onde é que tu ias, porque não percebi, mas se vou apontando etapas pelo caminho, se alguém me vir de fora, acha sempre que eu estou a chegar ao destino. O que é importante é que eu saiba para onde é que vou e que isso sejam etapas. É um bocadinho assim que isto para ligar à questão das instituições e da participação nas instituições e à escolha da governabilidade, que é sempre uma escolha muito difícil para a esquerda, com a qual o Bloco tem que se defrontar diariamente por via da geringonça. Existe, obviamente, uma ideia muito simplista
do porquê é que não se juntam. E se juntarem, tudo será melhor. E nós estávamos também a falar disso lá fora. O juntar é um vazio coletivo. As pessoas juntam-se com um objetivo e em torno desse programa, ou então não vale a pena fazer da União um fetichismo da esquerda. Porque o juntar, esquecendo o que é que são etapas e o que é destino final, é a coisa mais perigosa, porque pode fazer com que a função constante de um partido é a representação política. E a pior coisa que pode acontecer a um partido de esquerda é que nos digam: vocês não nos representam. Isso é a pior coisa que pode acontecer. O problema da governabilidade é que é um risco imenso de, se correr mal ou se for exercida nas condições erradas, de pôr em causa essa representatividade. Exemplo muito concreto. A geringonça, a união do Bloco de Esquerda com o Partido Socialista, é uma circunstância, não é um objetivo. É uma questão circunstancial. Nasce do seu contexto e de uma necessidade de representar no contexto. A participação do Bloco de Esquerda num governo, neste contexto de geringonça, ou seja, num governo que não põe em causa as privatizações, num governo que não repensa a necessidade de nacionalização dos setores estratégicos, num governo que não tem uma política rupturista sobre questões essenciais como a questão orçamental, a questão tributária e a questão financeira. A participação do Bloco de Esquerda num governo deste tipo, por muito que corresponda à vontade popular da unidade das esquerdas, e digo das esquerdas porque eu não considero que o Partido Socialista seja um partido de esquerda, é um partido de centro. Por muito que essa unidade corresponda a uma vontade popular, ela na verdade o que faria era fazer com que o Bloco de Esquerda abdicasse da representação de um objetivo maior, de um saber para onde é que se vai. E eu acho que como é que se faz, nós vamos... Se nós formos pelo menos delineando como é que não se faz, já vamos por algum lado. E eu acho que na participação... Bom, é o que eu disse há pouco e terminei. Na participação, nesta questão das instituições, a questão da governabilidade é absolutamente... é delicada e é absolutamente essencial para partidos como o Bloco de Esquerda, não é? E outros. Partidos que não querem gerir o capitalismo. Partidos que são rupturistas na sua natureza. Mais perguntas? Mais reflexións? No, eu quería, afondando un pouco nesto último que comentaba a Xoana, non? E ao fío, ademais, dunha noticia de actualidade, que por segunda vez na legislatura a xeringonza viuse suplantada por un acordo entre o Partido Socialista, entre o goberno do Partido Socialista e a dereita do Parlamento, non? É a segunda vez que isto acontece. Neste caso, referido precisamente á aprobación da reforma laboral. Entón, fagoche unha doble pregunta. Por unha parte, como afectan estas dúas rupturas por parte do Partido Socialista, por parte do PS, estas dúas rupturas que se van producido da xeringonza, como afecta eso a percepción da xeringonza como unha cousa útil, non? Que era algo que todas tíamos asumido que dominaba na esquerda social portuguesa, esa sensación de que era unha cousa útil. E segundo, se ti consideras que esta aprobación da reforma laboral vai ser respondida na rúa e nomeadamente polos sindicatos. A existência da geringonça não mudou a natureza dos partidos. Nem a natureza, nem o programa. E é por isso que é circunstancial, não é? É absolutamente ilusória qualquer análise de que o Partido Socialista precisava de uma consciência de esquerda.
Partido Socialista tem a consciência que quer ter. E governa com a direita quando quer governar como a direita. Ponto. E, portanto, uma das coisas boas da Geringonça foi deixar isso mais claro. Não há uma recusa de diálogo da parte da esquerda, o que há é... o problema é que o tema do diálogo a esquerda não o pode aceitar. E aconteceu isso com a reforma laboral, aconteceu isso na altura de salvar alguns bancos. Não é a primeira vez que o Partido Socialista faz um acordo com o PSD para medidas que são medidas de regime. E é nessas medidas de regime que a natureza dos partidos se evidencia. E como a Geringonça não mudou a natureza dos partidos, o aliado natural nessas matérias do Partido Socialista é o PSD, porque ambos governam, ou ambos se colocam no centro-direita. Bom, se isso afeta o acordo com o Bloco de Esquerda, não creio. O Bloco de Esquerda tem um acordo que ou é cumprido ou não é cumprido. Não vamos ficar muito ofendidos porque o PS não é nosso namorado. Nós não fomos ficar muito ofendidos porque o nosso namorado foi falar com outra rapariga e aquilo até pode haver ali um flerte. Bom, o PS fez um acordo laboral com a direita, terá a nossa oposição. É o resultado final. Porquê é que o PS faz isso? Ou melhor, qual é a leitura que o Partido Socialista faz? É uma outra coisa. E o Partido Socialista está mais ou menos claro que tem a perspectiva de poder chegar a uma maioria absoluta. E está convencido de que essa maioria absoluta, e as sondagens confirmam, se consegue ao centro. Ou seja, disputando votos com o PSD. E, portanto, toda a disponibilidade para dialogar com o PSD, com a direita, toda a disponibilidade para fazer todo o discurso de Cristiano Ronaldo do Eurogrupo, todo o discurso de campeão dos tratados, do ministro Mário Centeno, toda a austeridade orçamental, ou seja, não é austeridade no sentido de cortes de direitos, porque não há, é austeridade no sentido puro do termo, a sobriedade e a obsessão orçamental que o Governo tem tido. Retirou o discurso à direita, porque a única coisa que a direita tinha era o discurso de que isto vai ser o desastre económico, isto vai ser o desastre das contas públicas, e o PS tem o déficit mais controlado, domesticado e domado do que o PSD alguma vez teve. E paga a horas e certinho aos credores internacionais. E está lá o Centeno no Eurogrupo para garantir que todos os outros fazem o mesmo. Portanto, sobre isso não há dúvidas. E conquistar votos ao centro implica este tipo de política, não é? E isso é um balanço que o povo português terá de fazer no final da Geringonça. Quando formos a eleições, quer dizer, há um balanço que tem de ser feito sobre o que é que foi a Geringonça e sobre de que é que se alimentou a Geringonça. Agora, o que é evidente é que há limites. E os limites da Geringonça são o acordo da recuperação de salários, pensões e rendimentos e a sobrevivência dos serviços públicos, muito magrinhos, coitadinhos. O Centeno não deixa mais, mas o Centeno é o nosso Ministro das Finanças. Mas lá vamos andando. Eu não... Acho que era isto que tínhamos... Se houver a resposta social. Estava à espera que não... Estava à espera de não ter que responder a isso. Eu espero que sim. Mas nós estamos num período de refluxo social grande em Portugal. Tem havido um conjunto de greves muito importantes, sobretudo no setor público, greves que nascem diretamente do choque entre a expectativa e a realidade, ou seja, a expectativa de que a Geringonça chegaria mais longe do que aquilo que o Ministro das Finanças permite que chegue. Bom, o Ministro das Finanças, o Eurogrupo, o Primeiro-Ministro, todo aquele alinhamento europeu do Governo do Partido Socialista,
e esse choque é um choque de expectativas, está a gerar greves. Greves nos professores porque não vão ter a carreira recuperada, greves nos enfermeiros porque há falta de condições de trabalho, greves numa série de setores que são importantes. Agora, o movimento de massas social, neste momento o sentimento popular ainda não mexe muito que se não cai. E o que estava antes ainda é um fantasma terrível. E, portanto, gerir isto não é, do ponto de vista das movimentações sociais, não é muito fácil. Claro que os sindicatos vão mobilizar-se e têm que se mobilizar. Mas parece que tudo o que sai da geringonça tem assim uma chancela, um selo de melhor que o que estava. Mais preguntas? Alguna máis? Por aquí? Última. Que tal? Boa tarde. Por seguir co fetichismo da unidade será a reflexión final. Partindo do primeiro postulado que tú enunciabas, Xose, sobre esa diferenciación entre a esquerda social e a esquerda partidaria, eso é un ámbito que evidentemente temos que diferenciar do divorcio que se manifesta cando se establece evidentemente ese berro de non nos representan, onde hai un divorcio xa directo entre a sociedade civil e os que están chamados a ser os seus representantes institucionais. Aí hai unha ruptura entre esa sociedade civil e o espazo partidario porque se entende que é irreconciliable a postura entre uns e outros, ou se sinta irreconciliable, non? Para que ese berro sella mayoritario socialmente ten que dar lugar a un abandono total ou un abandono moi grande dos dereitos, dos valores, dos principios máis básicos para unha sociedade. É dicir, canto máis grande é ese clamor, máis espectro social hai implicado, por lo tanto hai máis espacios da sociedade que se entenden abandonados en dereitos que consideran básicos. Digo iso tamén porque, con relación ao que tú enunciabas, hai os dos grandes espazos febles, pero que a súa vez son máis transversais na sociedade, que son as mulleres e os vellos, non? E claro, son ideas moi básicas alrededor das cales articular un discurso político, pero ao mesmo tempo esenciais no sentido de que cando falta todo, non? Porque estamos falando de que a que meirande parte da sociedade sinte que lle falta algo esencial que non está sendo satisfeito polos partidos políticos que o representan, non? A partir de aquí, eu creo que a idea de unidade un pouco vai por aí, a unidade de acción partidaria ou pluripartidaria vai por aí, non? Incluso fronte ese cancro do neoliberalismo de que debe de gobernar a lista máis votada, non? Nunha democracia pluripartidista, a lista máis votada é a idea de que unha minoría mayoritaria debe ser preeminente sobre as minorías mayoritarias. É dicir, partidos ou partidiños que, sin embargo, agregan maiorías sociais porque teñen en común cuestións que son moi básicas e por iso son capaces de concentrar unha maior parte ou de canalizar a representación social en da que non estean concentrados ideolóxicamente nunha sola opción, non? Por iso, fronte a idea de lista máis votada, a idea de idea máis votada, ou idea máis compartida socialmente. E a partir de aí tamén a idea de o para que da unidade, a unidade é un valor republicano. É unha derivada política da fraternidade, é dicir, a necesidade de agregar segmentos sociais cada vez máis amplios na súa representación política para poder acadar os principios e aqueles dereitos nos que os republicanos e as republicanas se dicen fundamentar, non? Por iso tamén, e a dúbida, non? Aquelo que xustificou a unidade de 2012, aquelo que xustificou a unidade de 2016, esa unidade medial por a cal o espacio fose Ague, fose Marea, recibise a confianza cidadá, sigue existindo hoxe en día. É dicir, non houve ningunha razón para que esa unidade non siga sendo un instrumento para cada deses dereitos. E, de feito, temos, e con isto acabo, unha intuición que é máis que unha intuición a nivel social. A moción de censura que se produciu hai mes e medio produciu unha sensación de alivio. Un alivio enorme. É dicir, bueno, por fin. No, por fin. E incluso ese por fin podía entrever varias cousas. Por fin podía significar non sabemos o que vai vir, pero desde logo era moito mellor que o que había. Non sabemos o que vai vir, pero polo menos a loita contra a corrupción está nunha forma diferente. Non sabemos o que vai vir, pero sabemos que a igualdade e os vellos e a precariedade igual teñen unha oportunidade agora, non?
E entón a pregunta, ou a cuestión final, para resolver por vos neste caso, é a unidade ten todo sentido, non? Por lo tanto, ten sentido seguir cultivando a igualdade arredor, tal vez, de poucos elementos en común, pero moi poderosos, que son capaces de concertar ese consenso social na representación política tamén institucional. Bueno, vamos a ver. Me parece que están dicindo que hai que acabar, entón non me quero enrollar agora, pero por centrar a cuestión tal como a vexo. En primeiro lugar, os procesos de cambio profundo nunca o fixeron maiorías sociais, senón que o fixeron minorías activas, e que o que pasa é que tiñan autoridade, o concepto de hexemonía de Gramsci. É dicir, a hexemonía é cando o discurso e a acción de un grupo está asumido como correcto tal, alén dos lindes do espacio propio, de acordo? Bien. A revolución bolchevique non fixeron a maioría dos labregos, nin dos obreiros, empezaron as mulleres, etc. A revolución mexicana tampouco tivo tal. Os poderes revolucionarios nunca fixeron a maioría, as maiorías foron arrastradas. Por qué? Porque efectivamente tiña a capacidade de catapultar. Ben, aí está a cuestión. Segunda, unidade popular non é frente popular. Ollo, a unidade popular non se logra con alianzas e acordos de partidos políticos. O que se logra con eso son acordos de partidos políticos. De acordo? A AGE era un acordo de varios partidos políticos para facer unha alternativa conxunta, unitaria, pero eso non é unidade popular. E se eu defendo que onde está o motor é indactivo é fundamentalmente na sociedade civil, en sectores determinados da sociedade civil, a unidade popular significa outra cousa. Significa que é o protagonismo da ciudadanía sobre o protagonismo dos partidos e dos cadros de partidos. Punto. Esta é a cuestión. E únicamente se os partidos entenden que non poden usurpar o protagonismo que corresponde aos sectores que realmente están dando callo e xogando o seu tipo e levando as hostias, entón evidentemente non haberá unidade popular porque seguimos sin que a ciudadanía do común crea nos partidos políticos. E isto é o problema que estamos tendo no Estado español, estes problemas que temos nas nosas relacións con Unidos Podemos, co grupo parlamentario en Madrid, ou problemas que temos co grupo parlamentario no Parlamento do Hórreo, ou problemas que temos dentro de Marea, ou problemas que temos nas relacións cos demás aliados. Porque, realmente, por que eu sempre digo que onde hai máis proximidade do que realmente a unidade popular sigue sendo nas mareas municipais? Porque na maioría delas foi así, con fórmulas distintas, pero a unidade popular son os veciños que se sinten identificados e o protagonismo foi dos veciños, non de cadros políticos. Os cadros que existen xurdiron como consecuencia do propio proceso e non ao revés, mentras que nas alternativas que se fixeron electoralmente o protagonismo levaron os cadros políticos que foron elexidos internamente da maneira que se queira, moi democrática pero desastrosa ao final, que estaban e que levaron en boa parte moitos deles e delas os vicios que tiñan na cultura política, por chamar así, dos partidos de que procedían. Isto é fundamental. Para min, perdona, como me poño, parece que me vai dar un infarto, non é así. Teño aquí o Rosendo. Das coitadas das tradutoras. Sí, pobrinha. Bueno, é igual. Isto só, polo tanto, pareceme que é moi importante, parece unha cuestión moi teórica, non é teórica. Temos que meternos no coco que a unidade popular estamos falando da cidadanía, non dos cadros de partidos, nos partidos como tal, ni siquiera dos militantes do partido. Ollo, a unidade popular é outra cousa. Cando eu decía, hai 3 anos ou 4 anos, cando foron as mareas municipais, que os partidos teñíamos que ser motores auxiliares. Si en vez de ser motores auxiliares pretendemos ser o motor principal, fastidiámola. Podemos ter moito éxito, podemos incluso chegar a ter maiorías nas Cortes, pero teremos un problema dentro porque non será a cidadanía protagonista. E se non é a cidadanía protagonista, e sobre todo se non se sinte, non sabe que é protagonista, empeza a desconfiar en cando teñamos o primeiro fallo ou cando finamos a primeira chorrada de empezar a discutir por cousas de esgrima parlamentaria en vez de facer un combate político. Esta é a miña visión. Xa sei que é unha visión que é moi fácil de decir, é que é moi difícil de levar á práctica. Por eso eu sempre son moi paciente. Eu solto exabruptos, pero son moi paciente, non me vou das organizacións por as boas.
Cando a mí fixeron no Bloque, aguantei 8 anos ali, a ver se era recuperable un proxecto común, hasta que me convencí de que non había maneira, porque que non ninguén voten en farrapo de gaitas. E en Marea, sigo estando en Marea, entende que discrepo en moitas cousas. E en Anova, sigo en Anova, ainda que discrepo en moitas cousas. Porque non me gusta andar montando chiringuitos, e aquí hai moita facilidade para montar. Por qué? Porque temos a clase política, en Galicia ten unha concepción tribal da política. É grave, mentras que os paisanos non, que xa superaron o das parroquias. Perdón, acabouse. Aprovechando que este joven se cayó para siempre. Uma questão para pensar e não uma resposta sobre a questão da unidade das alianças e das frentes necessárias, as políticas, não as populares, isso é muito mais difícil de responder. Atenção, vocês conhecem a Guerra dos Tronos? Sim. The Winter is Coming. Sim. Ok? Na Europa há um bocadinho a mesma sensação. The Winter is Coming. Não é só na Europa. Para as parecenças com os anos 30, a ascensão de movimentos neofascistas, pouco democráticos, muito reacionários, e quando isso não acontece, a ascensão de movimentos muito conservadores, esta questão dos valores antigos que estão a ganhar aos valores novos, vai fazer uma pressão brutal para a aliança dos setores de esquerda socialistas, antissistema, revolucionários ou não, sociais-democratas clássicos, daqueles que já pouco existem e que cá para mim, bom, me interessa. Da aliança destes setores com os setores da direita tradicional que resistem à extrema-direita e com os liberais, aos quais os partidos socialistas já estão rendidos. Basta ver a ligação da Internacional Socialista com Macron. Saber como é que a esquerda se vai posicionar quando vier o apelo das frentes populares contra o fascismo vai ser provavelmente das coisas mais importantes que nós vamos ter que debater no papel da esquerda europeia, não é? Europeia. Não é? Em Portugal também não há ameaça fascista, mas do ponto de vista do posicionamento da esquerda europeia e da grande política de alianças, nós vamos ter que refazer esse debate, como foi feito no passado, não é? Só que agora em termos novos. Pero mellorando o presente, como decía. Ben, Gonzalo está a punto de matarme porque ten medo de que o bus que vos leva apoio se vaya. Así que, cuestións logísticas. Os que tedes que irvos ao mosteiro a deixar as vosas cousas, tedes o bus esperándovos na Praza de Galicia. Os que non teñamos que ir a apoio, temos aí unhas mesas estupendas para tomar un café. O sea, podemos quedar aquí un cacho de cháchara. Logo xa no autobús vos explican onde é a cea, pero é importante que vayades canto antes para a Praza de Galicia os que tedes que coller o bus. Os que non, quedamos aquí tomando un café.